Que yo creo que en ese momento hay como una explosión de... Claro, el momento, cuando hacía eso, crecía todo eso y hubo una explosión súper... Yo qué sé, estabas en contacto con mucha gente, ¿no? De, pues Sí. eso, de Pontevedra, de Santiago, de aquí había muchos grupos. Se movía todo por rollo Claro. Fanzines e... Claro. É dicir, la comunicación entre bandas era outra. Tamén bastante máis escueta, non existía nada del Facebook, ni del Twitter, ni de cosas destas. Claro, y básicamente aquí toda la gente que hacía este tipo de música pues nos conocíamos unos entre otros. Sí, y al final las bandas muchas veces pues repetían músicos, el que en esta banda tocaba la guitarra, después en la otra banda tocaba el bajo, o el baterista tocaba en varias bandas a la vez. Yo lo veía guay, lo que veía era que lo gallego tenía mala hostia de verdad, y por lo menos lo de aquí, porque lo otro ya os digo que tampoco tal, pero que no teníamos nada que envidiar a las bandas de caña que salían por aí, vamos, ni de coña. Para mí foi un estilo de música que me chamaba moita atención, sobre todo por a complexidade que tiñan moitas cousas, e máis que a complexidade, que se desmarcaba un poquiño do que era a idea original, a música que estabas escuitando naquel momento, ¿no? Que era algo diferente, novo, fresco, ¿no? Yo creo que fue más el conjunto de lo que salió en ese momento, ¿no? Todo eso, el género death metal ahí, la explosividad esa, que no algo en particular. No vienes de escuchar un tipo de música y de repente sale eso y es como, buah, ¿esto qué es? Y era como lo de siempre, en plan de, ah, esa música que escuchas, ese ruido, esto tal, o eso es una mierda, es en plan de, eso es una mierda, escucha esto, chaval, ¿sabes? En plan de, cuando toques tú como el negro este que está ahí zumbando, me lo cuentas. Y claro, la gente asumía, porque era como algo internacional, en plan de, es que estos tíos son la polla, ¿sabes? 1991, cobrar por hacer death metal, o sea, te vas a subir ahí y vas a berrear y tocar una caña que nin Dios, que nadie lo entiende, unos solos a toda hostia, y tocar una música rara con compases extraños para la gente y vas a cobrar por eso. Aún hay gente que no lo entiende hoy. No, Galicia a nivel España, por calidad de bandas y por cojones, estábamos como Dios. La verdad, yo creo que estábamos bien. Por exemplo, se nos remontamos ao 91, 92, que foi cando apareceu Absorbed, no 92 finales Dismal, pois estaban en Ourense estaban Detestor, despois saleu Sepulcro, estaban SOK. Pues Tradición, Sepulcro, Mol, mucha gente, había gente muy buena. E despois, pois, Unnatural tiñan un sonido, creo recordar, bastante particular tamén, non me disgustaba. En Orense, Unnatural, cojonudo, además estaba Sonia tocando la batera, era muy raro ver a una chica tocando la batería ese estilo de música, además lo hacía de puta madre. Aquí en Galicia, bueno, aparte de Absorbed, lo de Dismal, de un Halloween, de, como eran estos? Sepulcro eran también, ¿no? Eran Sepulcro. Sepulcro. Sí, era lo que había, más o menos. Que me chamou a atención cando os vin aos Sufferates, que me chamou a atención, me lembraba un rollo así un poquiño máis nórdico tal. Unha banda que mellor pola técnica de entonces que me molara mogollón, pois os Absorbed, coa maqueta, con Real Overflows. Unha banda pola contundencia e polo preciso de tocar, pois os Unnatural. Unhallowed, pois por razones obvias, e despois, bueno, que coñecías a xente xa máis tarde, anos máis tarde, sobre todo a Edu, os demais non tiña trato, pero anos máis tarde, pois con Edu e tal, e serían casi as de Dismal, bueno, cando facían algo un poquiño máis oscuro, máis cañero. Tamén, bueno, creo que tampouco éramos tan exigentes como hoxe, non? Pero gustábanme todas, desde a banda, desde The Face hasta Absorbed, por suposto, era unha referencia. Dismal tamén, en Coruña Soc, Frustradición. No Porque en Coruña, Soc, Frustradición, Machetazo, The Face e Mol. Pois despois estaban un Halloween en Vigo, había en Pontevedra, aínda siguen agora, agora chámanse To Nowhere. E no 96 que salira un recopilatorio que teño alí, Millennium Compilation, tamén estaban no, chamábanse Nowhere daquela. A nivel gallego tampouco era que houbera moito máis. É dicir, non é que houbese 50 bandas, porque non as había en Galicia. Non? Que para nada pode decir, bueno, pois mira, as nosas bandas son bandas de segunda digo, segunda división e tal, pois para nada, penso que estaba bastante ben posicionadas. Quizais faltou máis apoio, pero estaba moi ben. Vamos, lo que pasa es que Galicia siempre fue el fin del mundo, tío. En Galicia nunca hubo nada, nunca se pudo hacer nada con nada, porque solo los que van a Galicia son los que son gallegos, allí no va nadie, no es sitio de paso ni nada. Entonces para nosotros era difícil hacer cosas porque allí había poquito y para salir teníamos que salir muy lejos. Los gallegos siempre fuimos un poco ahí de que como lo nuestro, que es lo peor, pero para nada. En este caso, para nada. Había escena, había grupos de puta madre. Bueno, sabes, había peña como Dios manda, ¿sabes? Entonces que aún se lo curraban y tal, y esta gente tocaba y tenía un buen espectáculo, creo yo, vamos. Pero claro, lo que estábamos era retrasados a nivel, pues pues eso, que no tienes una puta sala de ensayo, que no tienes, sabes dónde grabar, que no tienes un candil, que para comprarte un Marshall o una Jackson parece que vas a la tienda y aunque tengas el dinero hay que pedir, hay que ir al santo a darle croques, nin... E habendo bandas como hubo, como Sepulcro, Unnatural, Absorbed técnicamente non había nadie que lle chegara á sola dos zapatos. Outra cousa é que ao mellor o estilo che pudera gustar máis ou menos. Ao mellor incluso eu daquelas, joder, pois escoitando isto, decía, pero estos que están facendo non o chegaba a entender ou a percibir. E sin embargo gustábame. Como técnicos yo me quedaría tamén con Absorbe. Absorbe, sin duda. Sí, Absorbe, Claro, o sea, era un rollo moi avanzado, un nivel técnico tan alto e unha composición a veces tan complexa que se non estás moi igual non che vai entrar nunca a primeira. Cando tocabas a veces non te poñías a pasar, te quedabas así mirando como facía aquilo. Sí, E iso? Quedabas mirando pos dedos, po batería como facía rollos, Sí, te quedabas así. Os outros tal. Absorbez empezó más que nada por el contacto de Javier Zarco, que es el bajista, y mío en Santiago. Yo andaba por ahí con una española tocando máster de Metallica y cosas así, y él estudiaba en un instituto cerca de lo que es la feria de ganado. Entonces, allí más o menos fue donde nos conocimos y decidimos hacer un grupo. Eso es más o menos en 1990, sí, 1990. Yo venía de tocar, no tenía mucha experiencia, venía de tocar, había grabado dos maquetas con una banda que se llama Fame Negra, con gente que ahora son Samesugas, y decidimos pues hacer una banda con la música que nos gustaba de aquella, ¿no? Nosotros escuchábamos mucho Hellhammer, Celtic Frost, Possessed, cosas de esas, un pasito, digamos, más allá de lo que era Metallica, Slayer y todo eso. Primero formamos la banda en Santiago y ensayábamos, curiosamente, ensayábamos en la colegiata de Sar. El cura nos hizo una entrevista personal a cada uno y nos dejaba, al ver que éramos gente formal, que no nos drogábamos y que nuestro interés era la música, nos dejaba un local de ensayo que había allí en la colegiata. Ahí, digamos que fue donde se formó, o sea, el primer germen de lo que fue Absorbez. Luego hicimos un concierto, nos salió un concierto en Cangas, y de ahí viene todo lo que vino después, para ir a Cangas para tocar en un concierto. Date cuenta que de aquella teníamos dos temas y ya nos salían conciertos. Naquel concierto era un concierto que viñan un grupo de Cangas que era no que tocábamos nós, que era Deafness, e despois viña pois, un grupo de Pontevedra que era Septic Vomit, que despois foi Dismal, e outro grupo que era Absorbed. Absorbed estaba composto, bueno, por Javier Zarco e Óscar Jumping e despois outros dous rapaces aquí de Santiago. E a forma de mirar a tocar, por exemplo, na que cando miraron tocar ao que Lino Cordeiro, que era batería, entonces miraron, hostia, que lle chamaba a atención, sobre todo lle chamaba a atención unha cousa, que tiña unha camiseta que poñía Dínamo. Se veía y dicía yo, joder, ese batera, molaba ese batería para la banda, era un chaval joven, rubio, de melenas, con una, para la época, date cuenta que esto es 1990, con una gorra que ponía Obituary, y dije yo, joder, ¿a ti te gusta el rollo death metal? Sí, joder, nos tocamos versiones de death metal y tal. Y este chaval era Lino Cordeiro. E entonces empezaron a contactar e a entablar así unha conversa e todo isto, e de aí empezou a surdir a que idea de formar Absorbed con eles. E bueno, empezouse a formar o que é Absorbed con Lino, e bueno, Lino un pouco tamén tirou do seu irmán, que tocaba guitarra, que era Mario. Y Javi y yo, bajista de Absorbed y yo, fuimos hasta allí a verlos tocar y nos tocaron pues temas del Spiritual Healing de Death. Y bueno, la impresión, imagínatela, ¿no? Llevas escuchando esos temas en disco toda la vida, todos esos años, 3 años, digamos, y ahora ya son clásicos. Y se los veías tocar allí en el momento y decías tú, mi madriña, esto es lo que necesitamos. Y ahí digamos que se hizo la fusión de dos de Santiago con dos de Cangas y dio a conocer lo que es la formación más conocida de Absolved para mucha gente. Nosotros habíamos sacado la maqueta, lo que era la promotape, y yo una vez escribí una carta a David, que de aquella David Rotten de Avulsed, súper conocido ahora, un defensor de la escena de death metal en España desde el principio, y tenía un sello, un pequeño sello que se llamaba Drowned. Y yo le escribí una carta tratándolo de usted, lo recuerdo bien, diciéndole, mira, es que nosotros somos una banda joven y queríamos ver si usted nos podía sacar, nos podía ayudar y tal, no sé qué, no sé cuánto. El tío dijo, no me trates de usted, tío, que no soy un abogado, y mándame esos temas más otros dos bien grabados y yo saco 500 copias. Para nosotros eso era como ahora para Angelus Apatrida fichar por Century Media. A pesar de la primera demo la fueron a grabar a Valencia. La fueron a grabar allí porque habían escuchado la demo de, Obscure, creo que era de la de Obscure y la de otro, los Choco Crispies, y les había gustado cómo sonaban las guitarras. Y dijeron, ostras, nosotros tenemos que grabar en esos estudios porque allí suenan bien los grupos. Y fueron a grabar allí. Tema, que no sonaba bien la batería. Cogimos todo y nos fuimos un fin de semana a grabar a Valencia. Que bueno, para ser 1991, sabes, ahora hablas, quiero grabar una maqueta, un disco de death metal. Pues mira, tal estudio, tal. Pero de aquella no había el concepto de un estudio que te supiera grabar lo que era el death metal. Entonces Absorbed, de ser una banda que nadie conocía, ya subió un escalón y entonces a partir de ahí la maqueta se empezó a mover, se hicieron 500 copias, pero es de sobra sabido que hay más de 500 copias, aunque la banda solo recibió 500 copias, y se movió por todos lados. E pa min, inda hoxe en día é unha das mellores maquetas que personalmente que nunca se fixo no death metal a nivel mundial. Era un grupo que estaba a un nivel de calquer grupo de fora e a moito máis nivel da maioría deles. Uno de los encantos digamos, del efecto de que Unreal Overflow, la segunda maqueta de Absorbed, llamara la atención y que hoy en día pues sea bien considerada, es porque de aquella en el death metal en España nadie hacía solos, ni nadie se enrevesaba ni se preocupaba tanto por ciertas partes, digamos, musicales. Entonces, Absorbed lo hizo, pero Absorbed lo hizo y esa maqueta salió y no tenía, o sea, no éramos conscientes de qué tal. Entonces la banda, digamos que, ¿sabes? Se benefició de eso y la gente decía, hostia, mira, esta gente hace solos, que lo escuchas hoy en día y son unos solos, no sé si mediocres, pero son solos normalitos. Cuando haces una historia no te das cuenta de la repercusión que puede tener, ¿no? Yo pienso que, o sea, yo toqué en la banda, formamos la banda, yo en un momento dado me fui, mucha gente me dice, joder, no te arrepientes por haberte ido. Yo no me arrepiento porque para mí ya no era lo mismo y no hubiera hecho cosas igual de importantes o mejores para mucha gente si no me hubiera ido. Eu empeceime a xuntar moito con eles, a escuitalos, a ir a seus ensaios e todo isto. E un día chegou que, bueno, que ya non sei, historias de cambiar, de... El decidiu marchar e entonces, bueno, en aquel momento pues contaron comigo para por ese contacto que había, esa amistade que tiñamos entre todos, para que ocupara o sitio de Jumpy, ¿no? Ensalzaríamos aí a figura do señor, en este caso, Lino, que era un baterista cojonudo, e é un baterista cojonudo, e do señor Javier Cerco, que eu creo que a súa forma de tocar, de mirar e de adiantarse ao que era a música e sobre todo a composición era bestial, para mí polo menos. Después de Unreal Overflows, Absorbed grabou un mini LP que se llama Abstract Absurdity, donde solo se cogió un tema para un recopilatorio belga que se llama Sometimes Death is Better. Ese fueron a grabarlo a Barcelona, a los Metal Pesat, con el Xavier... Sí, pero no me acuerdo. No me acuerdo, era Xavier no sé qué. Y allí fuera porque allí sonaba muy bien la batería. Y les gustaba cómo sonaba muy bien la batería, que al final creo que era caja de ritmos lo que le hacían. Pero sonaban muy mal las guitarras. El Abstract Absurdity, que de cuatro temas, iba a meterse en un vinilo compartido con Altar, que era una banda de death metal de aquella época, tirando más al black. O sea, Bobals foi unha historia que se fixo entre tres grupos, que era Dismal, en este caso Absorbed e Unnatural. Y en esa época habíamos creado un sello discográfico paralelo al estudio de grabación en el que trabajábamos, que se llamaba Fusión, y el sello se llamaba Man Records. Y nos pareció una buena idea, o sea, un buen experimento. O sea, en esa época estábamos experimentando con estilos de música alternativos, con cierto corte underground, porque las grabaciones clásicas ya las teníamos, las estándares para compañías de discos y tal, y nos pareció interesante hacer experimentos por otro tipo de estilos musicales. Y nos llegó esa idea y nos pareció interesante y nos metimos en ella. Estuve en Absorbe hasta prácticamente a entrada en grabación de Abobas. Eu creo que foron 2 anos e medio, casi 3 anos con eles. E, bueno, despois, bueno, surdiu aí unha serie de, bueno, cando somos todos rapaces, pois ese tipo de choques de egos, en ese caso entre Mario Cordeiro, que era outro guitarra, e eu, e esas diferenzas, e, bueno, eu tiña todas de perder porque realmente eu non ensaiaba na miña casa, que ensaiábamos na casa del, entonces, bueno, e eles xa levaban máis tempo, e eso foi un pouco o principio de, bueno, de esa, empezar ese pequeno mal rollo e ese final da etapa. Después, la banda fue al Villa Bilbao, yo ya no tocaba, fueron al Villa Bilbao y ganaron el Villa Bilbao. Ganar el Villa Bilbao en aquella época era muy importante, se hacía eco en toda la prensa, ya empezaba a ver internet, y ganaron el Villa Bilbao en la categoría de metal. Entre 2000 grupos de toda España ganamos o Villa Bilbao coa maior diferencia da historia daquela, e tocamos, e tocáramos con el Beret na final, e solo tiñanos media hora pa tocar, se te pasabas un minuto descalificábante. Nos tocamos 28 minutos, pois el Bérez tocaron despois nós e xa tocaron 40 minutos, porque xa viron que era imposible, rollos así, e que Absorbed era un grupo absolutamente superior, por eso eu nunca me sentín, nunca tuven complejos. Y el premio era grabar un disco. Ese disco era Reverie, lo que después se hizo llamar Reverie. El disco se metieron en el estudio a grabar, yo por colegueo y por afinidad y porque siempre fui una parte de Absorbed también, me invitaron a grabar los solos, grabé el 90% de los solos y la banda, a medida que iba grabando, se iba deteriorando y al final se deshizo y nunca acabó el disco. Mucha gente, con el paso del tiempo, la banda se hace una especie de banda de culto y la gente habla, es joder, es que aquella banda tal, no sé qué, no sé cuánto. A mí non, pero eu sei que foi un antes e un despois dentro da música de metal, sobre todo española, ¿no? O sea, e a nivel nacional e europeo, porque creo que marcou... Eu creo que hai moitas bandas que os teñen como punto de referencia Absorbe, ¿no? Eu formei parte nunha parte moi concreta, formei parte deles, pero bueno, que sí que aínda os falas e concretas con xente e comentas e realmente o teñen como grupo que marcou unha época, quizáis, non? Ou sobre todo non sei se marcar época, sino ser os precursores, non, de facer algo diferente. Y los escuchas, sabe, la gente lo escucha y dice, joder, se hacen solos, mira, escúchalos, tal, esta parte, esta tal. Y entonces eso abrió un pouco camino, porque las bandas se metían death metal, tocaban death metal, pero como non se atrevían en partes técnicas ou non se atrevían en tal. De todas formas, aquí hai un apunte que me gustaría hacer, que la peña tiene un pouco la idea de que Absorbed era unha banda técnica, y sí, puede ser que se fuera una banda técnica, pero no como la gente cree que fue una banda técnica. O sea, una banda que se metía en el local y decía, no, tenemos que hacer esta parte porque esta parte mola así. No, la banda se metía en el local, componía los temas que le decían algo. Si era técnico, era porque era algo que salía. Porque en aquella época igual ese rollo lo tocábamos bien y nos salía así. Pero no era de buscar, no, esta parte no, para ser enrevesados, para ser diferentes, no. Era un rollo que máis bien nos salía. É que eu realmente xa che digo, tocando en Absorbed, eu cantaba en Absorbed, eu sentía, sei que parece que tal, pero que é a verdad. Habíase que dar conta da dimensión que era daquel momento, que a maioría da xente tiña grupos de death metal, pero claro, tiñas un grupo, pasábanos nos en Dismal ou tal, facías unha música, intentaba ser o máis técnico posible, sonar o mellor posible, pero que Absorbed eran uns músicos excepcionales un por un, eu estando en ese grupo non tiña nada que envidiar. Es un dato curioso, es una buena anécdota para el vídeo, para contar. Yo la compré y veo que el tío que hace el reportaje eran Absorbed unos suecos, que se llamaban igual, y decía, ¿sabes? El reportaje empezaba, cuando me encontré el CD de estos Absorbed pensé que eran los españoles, ¿sabes? O sea, que la gente se acordaba de la historia. Un detalle al final de la entrevista es que les preguntan a los suecos si conocían a Absorbed a los españoles. Y curiosamente le dice, sí, tenemos la maqueta en Rail Overflows, es buenísima. Esas cosas son, digamos, las que dices, joder, ¿de dónde cojones la sacaría? Porque no había muchas. En Coruña Sok e Frustradición, Sok sobre todo, bueno, eran tamén foron das bandas máis cañeras que salieron aquí en Galicia naquel tempo, eran, joder, digo, hostia, hai xente aquí que aposta polo duro. Yo cuando escuché a Sok y, por ejemplo, pues dije, me cago en Dios, tío, ¿sabes? En plan de son de La Coruña, estos dan una cera de puta madre y lo que hacen mola y yo qué sé. Nosotros siempre fuimos muy brutos. Al principio pues era heavy metal, era lo que había, luego según se iba endureciendo la música, pues ahí íbamos haciendo. Y yo qué sé, al principio te digo, un poco thrash metal, luego un poquito ya un thrash metal un poco más duro, tipo S.O.D., Sepultura, este rollito Ratos de Porão, un poco más hardcore. Ahí cuando estábamos con la formación, esa primera formación, hicimos una maqueta que se llamaba Return to Inferno, que era como la vuelta al infierno, ¿no? Porque ya habíamos dejado el rock para volver otra vez a lo que nos gustaba. Entonces ahí, pero es lo que te digo, hicimos un poquito así, rollo, eso, Sepultura, este rollito. Y lo que pasa es que como nosotros ya estábamos empezando a escuchar caña, ya Napalm Death, todo este tipo de rollo ya mucho más bestia, Suffocation, Cannibal, y entonces el batera que teníamos era como muy lento para nosotros, y entonces fue cuando cogimos a Tito, que era el batería de Non Hai Sentidiño, que era muy rápido, le gustaba mucho los ratarras, todos éramos muy brutos, todos éramos muy brutos, y fue cuando ya hicimos el grupo serio al final, cuando grabamos la maqueta Canibalismo. Contactamos con unos chavales aquí de Barcelona que eran Cannibal Productions, que fueron los que nos hicieron la distribución, distribuyeron por aquí, por Europa también. Y bueno, nada, grabamos la maqueta ahí en un estudio en Coruña y nada, fueron creo 4 días me parece que estuvimos grabando. Ellos fliparon porque claro, nunca habían oído nada parecido. La gente del estudio estaban grabando, acostumbrados a grabar rock y cosas así. Y cuando llegábamos fliparon, decían, ¿esto qué es? Nos decían, las guitarras en estéreo, ¿no? En estéreo, no, ¿qué dices? Es una por cada lado y no sé qué y tal. Y el tío flipaba, ¿cómo? ¿Esto qué es? El bombo no sé qué, no, el bombo así no, el bombo así no sé qué. El tío nos decía, bueno, pues haced vosotros todo lo que queráis. Claro, nunca había oído nada por el estilo, yo qué sé, ya sabes. En aquel entonces, nadie escuchaba eso más que los locos como nosotros. Eso fue como de pronto escuchar un grupo aquí al lado que te tocaban casi en plan Brutal Truth, algo de Suffocation, algo de Nyctophobic, antiguos. Decías tú, uff, guau, esto es la hostia. Aparte que sonaba muy bien. Teño bon recordo de Sok, de SOK, que sonaba moi, eu recordo que cando escoitáramos non recordo o título, era unha cinta. A verdade é que sonaba, nós xa tiñamos gravado. War Into a Drink, e dicía, hostia, esta xente sona de verdad, sonaba, o sea, sonaba moi ben, sonaba de verdad. Nosotros nos gustaba más el tipo de estilo de música americana. Tampoco necesariamente tenía que ser americana, ¿no? Pero era el estilo que nos gustaba, te digo, Suffocation, Cannibal, Brutal Truth, Pyrexia, Welfare, rollo neoyorquino ahí a tope, super, con la voz muy bestia, muy grave y muy rápido, sobre todo muy rápido, ¿no? El rollo así muy, como muy melódico y las voces ahí, eso ya no nos gustaba tanto. A ver, había grupos buenos, o sea, era fácil reconocer lo que era bueno, pero no era lo que nos gustaba a nosotros, nos gustaba más bruto, cuanto más bruto, mejor. Era muy complicado conseguir bolos, conseguir actuaciones, conseguir contactos, conseguir... Porque si ya es difícil para una banda que empieza tocar en... Imagínate para una banda de tosco como nosotros, es imposible. Estuvimos eso un par de años, hicimos como 4 o 5 temas más que los grabamos, pero nunca los llegamos a editar. Y ya, bueno, al final lo dejamos porque estaba muy duro. La verdad es que ensayábamos 4 horas todos los días y al final, sabes, no, era muy difícil para todos. Ya nos hacíamos viejos y no teníamos muchas ganas ya. Yo creo que le dimos tanta caña que por eso nos quedamos tan rápido. Estuvimos unos poquitos años y ya no podíamos más, porque además este estilo de música hay que darle muy duro, hay que ensayar eso todos los días porque es muy rápida y con muchos cambios y o ensayas mucho o no la tocas bien. Entonces al final era todos los días allí metidos y total, claro, estaba tan duro que al final dijimos, mira, cada uno sus trabajos, o sea, que teníamos que comer, entonces, pero bueno. A mí Deface me parece una cosa grande, me parece una... Recuerdo buenas épocas, buenos tiempos, pasarlo muy bien, tener esa inquietud de crear cosas, de estar activo, de banda, no de... Ahora es, yo qué sé, no sé si también es la edad y cada uno, bueno, tiene otras cosas, pero mucha gente que ahora es vamos al local y vámonos cuanto antes. Antes, no sé, yo lo recuerdo como sí, vamos al local. Vamos al local a ensayar. Venga, venga, vamos, vamos. Y otra vez, y otra vez. Y este pasaje no salió, vamos a por él. Claro. Y al final terminaba saliendo, claro. Claro, era... Y acabar formando un bloque también, claro, entre los músicos, que suene compacta la banda. O Sepulcro dio más claro, conciertos cuando era en Orense, cuando estaba el grupo afincado en Orense. Claro, porque realmente Sepulcro viene por ahí. Sepulcro nace en Orense. Sepulcro, eu fora a un concierto que cantara a canción esa porque gravaron unha maqueta, Eternal Grave, que aínda teño unha camiseta eu, aínda teño guardada por aí. Gravaran a camiseta e Frisco, non? Chamárame, que era genial. Chamárame, de feito un dos de Sepulcro que acabou tocando nun grupo destes de heavy superconocidos españoles, Avalanche ou non sei, bueno, Avalanche no, que con eses tocamos, un grupo así destes conocidos, así, destes de heavy moi conocidos, cos anos así. Bueno, pois con Sepulcro que pasa que estuvo unha época, estuvo aí no 92, 93, claro, foi unha época corta aí de que estuvo, pois de Textor, Sepulcro, hubo aí determinados grupos que estuveron unha época corta, claro. Cantei con moitos grupos así en colaboracións porque todo o mundo, e por eso acabei cantando na Sola, porque todo, bueno, tiña a voz así que tiña, era super bruto cantando e tal, e daquela tampouco había tantos cantantes, así non era fácil encontrar un cantante que dixeras ti, claro, que sonara así tal, e díxome, hostia, por que non ves a cantar tal? Claro, fun encantado, claro, pa min era nunca gravara, foi unha experiencia da hostia, non me acordo. Yo creo que Deface es una evolución de Sepulcro, entonces Sí. No sé, sí, quizá eso. Sepulcro 93, 4 años, 5, todo. Entre Sepulcro e Deface, sí, por aí. Do 93 ao 96, 97. Sí, por aí. Por aí. Sí, más ou menos. Na época orensana sí había bolos, porque curiosamente tiñamos unha asociación, Ovella Negra, que nos dedicábamos un pouco pois ao movimento de bandas nacionais de metal. E todas as bandas que traíamos a tocar Ourense, despois incluso pois facíamos un compartimento con Coruña ou con outras cidades, Barcelona ou Zaragoza ou Mallorca ou Sevilla, dependendo das bandas que viñeran a Ourense. Despois os ourensanos tamén aproveitábamos un pouco o tirón e íbamos a tocar a esas cidades donde pois traíamos a banda en cuestión. Al final decidimos romper un pouco con Sepulcro por las variantes de gustos que teníamos en aquel entonces. Sepulcro igual era un rollo más death, ¿no? Más primitivo, más hardcore, sí, más pesado. Más bruto. Y montamos Deface con el rollo más tirando a lo progresivo. Sí, que básicamente era lo mismo, bueno, la misma gente, se cambia el nombre y un poco del estilo, y bueno, bastante el estilo. El estilo sí, pero la gente venía a ser la misma. Sí. Sin Carlos en la voz. Sí. Carlos había... Hubo unos ensayos ahí que Carlos, creo. Pues eso ya no me acuerdo. Sí, creo que sí. Pero bueno, quizá al principio solo, después pasaste tú a la voz y se quedó como cuarteto eso, ¿no? Que fue lo que se grabó la maqueta esa. Sí, en el 95, Sí. 94, 95. Sí. Sí. A final del 94, primero del 95 fue cuando se grabó la... José era máis thrash metal, Death, Marcos era máis Death metal sueco aí. Death nórdico, Gabi era máis rollo Steve Vai, sí, este rollito, e yo era un pouco de todo. Sí, un pouco de todo. Sí. Básicamente, cada uno aportaba, yo qué sé, su cosa, ¿no? Al final, sí, máis heavy, máis sinfónico, máis... Pero bueno, eran, digamos, influencias muy dispares de cada uno. Que había un local en la Falperra que no es exactamente Los Mazos, pero está al lado, que ahí sí que era donde estaba Shock, estuvimos nosotros, estuvo Frustra también. Estuvo Frustra. Ahí nació Machetazo. No sé, ahí sí que hubo... E despois seguiu pasando bandas por aí, pero bueno, xa pero sí. Particularmente perdín o contacto por deixar de ir ao local, lóxicamente. Claro. MIDI Master era del sargento, sí. Que non sei que foi dese estudio, non tengo ni idea. Desaparecería, ¿no? Con el men sí. a los botones. A los botones. Es un estudio que había aquí, que básicamente digamos que era un estudio, un estudio que había aquí. Un estudio casero. ¿Dónde grabamos? Aquí hay un estudio, pues aquí. Ah. Básicamente era eso. Non había o rollo de escoller. Claro, tampouco había posibilidad económica muy grande como para escoger. Claro, quizás habría estudios, pero claro, de un nivel económico que nosotros no nos podríamos permitir. Aquí en Coruña... Claro, el Pirámide, ¿no? Que no sé si fue antes o después. Pues no tengo ni idea. Minimaster. Yo no recuerdo ninguno más. Para. Rúa Records. Pero yo tampoco recuerdo... Estudios de calidad en, claro, en Coruña de aquellas épocas tampoco algo. Que yo recuerdo, vamos. Que... Claro, yo tampoco recuerdo. No, bueno, se ve a la hora de escuchar las grabaciones de aquella época de las bandas, que te quedas más con la esencia y con la instrumentalización y la composición que no con el sonido. Es decir, si nos ponemos a juzgar la calidad de sonido, y me atrevo a decir del 99% de las bandas de Galicia, el sonido de aquellas era el que era. Claro. Es decir, seguramente a todos los músicos les hubiese gustado tener otro sonido, pero al final pues tenías en la mano la grabación, que mira, has pagado esto, había claro, este material, el resultado es el, no había posibilidad de un resultado de mayor calidad. Es a lo que no, yo creo que es a lo que nos remitíamos antes, no era una cosa que estaba explosionando, que era nuevo, que era... Claro, era llegar y decir... Y los técnicos de estudio le podías hablar de Purple o de Zeppelin claro, o de... pero no de eso. Pero no le hablas de Obituary, de, ¿y eso qué es? O no le hablas de Napalm Death, claro. ¿Y eso qué es? La gente en ese sentido está... Yo recuerdo una anécdota con Chinín, ya no con Deface, sino con Years of Abuse, con otro grupo que después tuve yo, que llevaba distorsión en el bajo, y una vez fuimos a tocar en directo y el tipo le dijo, prueba el bajo, y claro, no, la guitarra no, el bajo. Me explico, es un poco... La gente, claro, era como, ¿qué es esto, no? Hoy en día, pues, bueno, una distorsión en el bajo o lo que sea, pero de aquellas era como, hostia, macho. Sí, cuando después había grupos como Asia, claro, que no tenían nada que ver con el metal, que utilizaban el overdrive en el bajo. Claro, pero era... El desconocimiento cultural musical por parte de esos técnicos claro, era bastante amplia. Es decir, o sea, no, a lo mejor no pensaban que en los años 70 había bandas como King Crimson o peña como Jeff Beck que hacía ya esas incursiones en la instrumentación. No 88 empezamos como Factoría Cero. Os finales dos 80 sí, foron os inicios musicais sí, nosos, é dicir, cando empezamos cando tivemos un primer instrumento, non? Bueno, empezamos de cero, o sea, non fomos ademais autodidactas todos, musicalmente, empezamos cun proxecto que, bueno, que se chamaba Factoría Cero, que era un heavy metal, esos foron os comenzos, os inicios. Winston como tal, precisamente nesta época, sí, faise o 20 aniversario, nace pois, despois, pasado o verán do 91, aí é cando se lle pon o nombre de Wisdom, cando se incorpora un cantante, non? Kerry ao grupo. Realmente ese é o nacemento de Wisdom. Digamos que nese impase cando, bueno, evoluciona un pouco o grupo dun heavy clásico a un thrash metal, no? Damos ese paso. E moi seguido, en cuestión de un ano, pois xa pasamos xa a unha música máis extrema, non? Do heavy metal que facíamos ou queríamos facer, pasamos polo thrash, pero foi moi fugaz, sí. Entonces xa empezamos a escoitar Cannibal Corpse, Suffocation, Pestilence, estas cousas, e Napalm Death. Sí, no 93 xa, finales do 93, creo que a finales do 93 ou febreiro do 94 foi cando gravamos World Into a Dream. Sí, World Into a Dream, que xa era. Aí xa o grupo estaba consolidado nun sonido green death, non? Estamos falando de a partir do 93, cando empezamos a preparar o que era xa o que é Wisdom como é hoxe o material, o tipo de música que facemos. E quizá do 93, 96, pois a parte máis, sí. A parte máis, os anos máis activos. Sí, tocamos bastante. Pois entre o 96, 98, pasamos os séculos escuros de Wisdom, que desto de te cansas un pouco de facer esa música. Igual influenciado por bandas como Machine Head e cousas así do estilo, pois tratamos un pouco de meter algo deso, e de feito gravamos algo, pero non que nunca viu a luz. Non pasou a censura. En calquer caso tampouco fomos unha banda que nos relacionáramos excesivamente. Sí, no, non, tiñamos un radio de acción bastante limitado bastante tamén. Corto, sí, no, bueno. Hombre, sin duda Ferrol foi sempre unha zona de moitas bandas. Como decía Moncho antes, bandas de referencia no thrash, como Skun e Hatred, que foron pioneros e desde logo, pois sí, cando nos empezamos eles xa estaban bastante rodados, pero moito no metal máis extremo quizá non. Sí, por exemplo, máis avanzados 90, pois houbo outra banda, pois tamén con Xente de Skun, de Hatred, sí, con Sumatum. Con Sumatum es, era un estilo máis bueno, máis green, hardcore, sí, con toques green, pero máis enfocado hacia o hardcore, non? Sin duda tamén foi outra banda moi boa da época, sí, sí. Sí, houbo un momento que sí, sí había onde tocar en Ferrol. Se facían boas tocadas. Sí. Os locales estaban ben, a xente respondía, o sea, temos tocado en sitios o sea, que dis, quedar satisfeito da cantidad de xente que hai, e temos tocado igual dúas ou tres bandas e tocar uns paos outros. Pero eso nos pasaba antes e nos pasa ahora. Logo o que era curioso era cando tocabas bueno, cando tocabas ao aire libre nun palco, sí. nunha festa patronal, festa, ou nunha festa ou tal, claro. Nun local, pois bueno, iba a xente que quería ir ao concerto, pero claro, non tocabas nun palco ao aire libre, entonces te veía pois todo público de todo tipo, non? Entonces, claro, había verdadeiras caras de sorpresa, non? Ver hasta protestas, non? Sí. Unha vez tocáramos en Ares, unhas festas de Ares. Non sei a quen se ocurreu, nin quen conseguiu que tocáramos pero o certo é que o día da festa, pero o día algún aínda se lembra. O día seguinte non se falaba outra cosa, non? En todo o pueblo, vamos. Parecían demos movendo a cabeza. Sí, era curioso. Outra xente ía te preguntar, pero é un estilo novo, que? No, é o clásico, sí. Che decían, a música está ben, pero a voz... A voz, sí. O que máis... Esa frase sí, hoxe sí. todavía. Orígenes. Grupos de aquí, hombre, pues Tradición, Sok. Fucking Family, ¿sabes? Mol y nosotros no pillamos ninguno más, ¿no? No, yo los otros ya no los pillé. No. En el 95 empezamos a tocar yo por mi cuenta, antes de conocer a esta banda de delincuentes, que éramos una parte de delincuentes de Jazzassín y la otra parte de delincuentes, pues tal, unos éramos del Viña y uno de los Castros y los otros eran de los Mayos. Y antes de conocer el efecto Mayos, pues sí, fue el 95 hasta el 98 que entramos en los Mayos, ¿no? Más o menos. Sí, sí. 98, 99 entramos en los Mayos y ya nos conocimos todos y ya decidimos que teníamos que hacer más el idiota de lo que lo hacíamos todavía. Y después al final, pues más o menos somos todos la misma peña, de un mismo estilo, todos más o Sí, menos nuestros viejos se dedican, pues son de la misma clase social, no hay un multimillonario con hijo, con padre filósofo, político, y somos todos hijos de currelas. Y por eso también tocamos esta música, porque claro, cuando se es pobre, pues te cagas en Dios. Bandas, a ver, la primera banda fue en principio se llamó Reconversión, después se llamó Natividad, era así industrial, era rock industrial, o bueno, o lo intentábamos como todo lo que hemos hecho. Y éramos tres con caja de ritmos, y bueno, no, éramos tres, fuimos tres, después éramos dos, y después volvimos a ser tres, sí, más no sé, sí, después volvimos a ser tres. Yo no estaba. Mira, empecé a tocar la guitarra porque chapaba con Moki. Y él tenía dos estanterías en casa montadas con un cubo y nada, me compré una guitarra y empezamos a tocar. De ahí montamos un grupo que se llamaba Mortis Causa y al poco tiempo lo dejamos. Moki empezó a tocar con otra gente, un grupo que se llamaba Organic Remains y nada, se marcharon el guitarra y al final entre yo y montamos Rotten Animals. Y bueno, influencias, lo que te decía antes, un poco las de siempre, o sea, Napalm Death, porque básicamente era eso, era Death Grind de aquello, que era lo que queríamos hacer. Eso empezó en el 96 y bueno, la verdad que ahora seguimos, cambió un montón la formación, al igual que las influencias y el estilo que hace el grupo hoy en día. Y bueno, ahora mismo yo pienso que estamos en una buena etapa. Y después, pues estuvimos compaginándolo con Jazzassín cuando conocimos a estos demenciales de los Mayos durante como un par de años. Después la banda de Industrial pudrió, nos quedamos con Jazzassín. Y después de que pudriera Jazzassín, pues montamos una banda de stoner, bueno, stoner tampoco, así, de rock, de heavy rock, en plan rollo, pues a los orígenes, en plan Black Sabbath, pues, y esas movidas. Una de las bandas que tamén hicimos contacto con ella era una banda dun joven que empezaba que se llamaba Seti Vomit, que era una banda que después vino a ser lo que es Dismal, banda súper conocida en Galicia, con una época bien definida de un principio death metal y luego ya cambiaron a otras cosas. Bueno, pois eu todo foi aquí un veciño de aquí que eu tiña 13 anos no 87 e en maio aínda me acordo e el vivía en Hamburgo, claro, eu cos 13 anos non daquela, hai que se remontar ao tempo, que ahora todo o mundo pois ten MySpace ou en internet podes ver as 40.000 bandas, pero daquela non sabíamos nada. No, eu de non escoitar música, de descoñecer a música, Pasa que o tío me puxo o Raging Blood de Slayer e o Seven Churches de Possessed, acordo meu, e pa min foi un shock absoluto, e desde esa fixe pa min o Raging Blood aínda hoxe en día é o meu disco preferido, e posiblemente o Seven Churches é o segundo. E aí eu quixen, eu sabía que me quería que eso é o que quería facer, claro, o que pasa é que nin sabía tocar, nin aquí na aldea unha cousa é vivir tal, e nos éramos da familia aquí super humilde, e ter o rollo pa tocar, pero bueno, eu e meu irmán puxémonos aí a buscar, tal, eu e meu irmán puxémonos a currar con 14 ou 15 anos pa comprar unha batería, un baixo, tal. E decidimos montar un grupo aí, conocemos un chaval no instituto, Iván, aí, que o conocín, e a seguinte semana xa montamos un grupo, o sea, esto fáloche dun mes pa outro así, pero bueno, non sabíamos tocar, gravábanos así, chamámoslle Septic Vomit, e tocábanos grindcore, tiñanos cancións de un segundo, de dous, de 10, tiñanos, bueno, fixemos en 2 meses, fixemos unhas 20 ou 30 cancións. O primer concierto de Septic Vomit, o 8 de xuño de 1991 na Plaza de Ferrería en Pontevedra, facendo grindcore. De feito saleu no periódico e todo como un escándalo, porque era algo impensable, o sea, a xente era algo impensable daquelas épocas que, máis salindo de aquí dunha aldea, sendo uns pobres labregos, como quen di, pero bueno, esos rollos tal, e foi algo super especial. Tivemos aí esos 2 anos con Septic Vomit, hasta que entrou, bueno, conocemos a outro amigo, Isaac, que máis tarde el e meu irmán empezaron a facer un fanzine, Exorcism, e decidimos de montar un grupo xa máis de death metal, que era o que realmente nos gustaba, e algo máis así, bueno, non tan ao loco, porque o de Septic Vomit era, bueno, hasta improvisábamos nos conciertos, como quen di. E decidimos empezar Dismal, sobre todo a nosa referencia era o death metal escandinavo, sobre todo grupos como Carnage, como, bueno, Grave, Dismember, que a min gustábame moito, Entombed, bueno, grupos así, o primer disco de Darkthrone, Suicide Journey, que era death metal, e rollos así, e empezamos aí, montamos Dismal aí pois foi en setembro, realmente o primeiro ensaio foi en setembro de 1992. Aí fixemos catro temas en un mes e medio, 2 meses, e fómolos gravar a Barcelona, conocéronos alí un grupo que se chamaban así tipo Suffocation, así que chamaban Terminal Disease, e sacamos a maqueta compartida con, claro, era unha forma de chegar ao doble de público. O donde fomos con Xavier Navarro a Barcelona era no seu piso, no piso dos pais, os pais estaban de vacacións, e grábabase alí no salón, cun papel alí da voz alí clavado alí nunha alcayata que lle quitaba dun cuadro, e que os veciños de arriba debían estar flipando, porque poñía todo, solo se escoitaba a voz cos cascos, e eu a berrar alí como un condenado, e claro, e sin embargo nese estudio do piso do tío, ahora o tío me imagino que terá un estudio porque estaba grabando grupos de hardcore así. Pois claro, o tío gravou alí a hostia de Dios, daquela fíxose famoso porque o tío facía cun ordenador alí catro cousas, de pronto sacou un sonido super limpio, así claro, as baterías eran todas programadas no sentido de que gravábala cunha batería destas eléctricas, así de, bueno, eléctrica, tal. La primera maqueta de Dismal, me acuerdo que a mí me había encantado, había hablado con ellos muchísimo y los había felicitado porque, claro, era la primera vez que oía un grupo, pues más o menos aparte de desde aquí cercano, sonar pues con un sonido así tan más o menos profesional, porque sonaba realmente bien. Tenía un sonido muy pesado y los fuéramos a ver al ensayo y decíamos, ostras, pues esta gente sí que, ostras, si siguen en esta onda, pues la verdad que sí que pueden dar un pelotazo, ser conocidos. Estuvemos aí a épocas da maqueta In Our Dark Paradise, as catro cancións creo que teñen un estilo moi así bastante definido, dentro de que nunca intentamos copiar a ningún grupo, tampouco conseguimos, porque nunca quixen tocar unha canción, nunca me interesou tocar cancións de nadie, porque sempre facía cancións eu miñas. E despois, a raíz de igual de grupos como, por exemplo, Suppurations, o disco de Cube duns franceses, que xa empezaban a poñer voces limpias a veces, había un par de temas no disco este de Cube que poñían voces limpias, pois eu empecé xa no Bowals a meter, sempre me gustaba meter máis atmósferas dos teclaos, por Bathory, igual rollos así, gustábame así música así. Co Abo Walls intentamos facer así. Os estudios Fusión, Javier Abreu, o tío quería facer pois o típico, gravar, conseguir uns grupos, que os grupos puxeran aí X pasta, sacar un CD polo morro, <laughs> como tiña os estudios, gravaba el, cobraba tal, e editar un CD. O que pasa que ao final falouse, a cousa foise madurando, había posibles grupos, pero realmente éranos, sobre todo Absorbed, despois estaba Unnatural, e como tal, pois propuxémoslle de Dismal, ou xa, creo que fora así, e bueno, o rollo era que xa tiñamos decidido que eran os tres grupos, fomos alí un día a falar todos, e ao final, claro, falouse, e ao final non nos cobraron por gravar, gravamos así tal, creouse un sello, Man Records, que realmente foi a vida que tuvo, máis un par de edicións que fixo así tal, para o disco. E claro, tampouco se fixera, facíanse split CDs que eran de sempre, pois, acórdome duns belgas, Agatocles de Trudge, e os rollos así que había de split CDs daquela, compartidos, pero nunca se fixera así un de tres grupos. Despois tamén buscaron un título que foi o Zarco, claro, porque o Zarco era o cerebro era o cerebro. <laughs> Sempre estaba pensando neso, non tuvo adolescencia, aparte do death metal. Claro, decidimos unha portada, un título pa todos. A verdad que non foi nada difícil todo eso, porque como todos sumábanos, era, todos íbanos na mesma dirección, que era axudarnos uns aos outros e intentar facer algo a ilusión, ser como os grupos que nos gustaban, e así estas cousas, pois foi bastante fácil realmente. Hicimos una primera tirada de 500 que la distribuimos yo creo que muy rápido, y una reedición de 500, porque funcionó muy bien. Sí, yo creo que para esa época era un resultado increíble, porque en realidad estamos hablando, o sea, un circuito muy underground. Pero me pareció que las tres bandas tenían o sea, una propuesta muy interesante, y yo creo, pues, que con el tiempo se demostró, pues, que efectivamente tenían algo que aportar, ¿no? Y aportaron lo suyo. El funcionamiento del sello se basaba en el intercambio por correo, ¿no? Imprimíamos flyers con los precios, pues en castellano, en inglés, distribuíamos flyers por todo el mundo e intercambiábamos discos con distribuidoras o sea, de todo el mundo. Recuerdo que desde Madagascar teníamos un distribuidor con el que intercambiábamos discos hasta Honolulu, ¿no? O sea, en Hawái, luego California, Nueva York, Londres, Francia, Portugal. Recuerdo una distribución, no era realmente un distribuidor, era una pareja que tenía un programa de radio, creo recordar, en Lituania. Y entonces nada, o sea, nos enviaron una carta manuscrita, ¿no? Diciendo, oye, que tenemos un programa de radio aquí, nos gustó mucho el disco, lo queremos programar y creemos que aquí podemos distribuir unas cuantas copias porque la gente lo quiere y tal. Pero el precio, que eran, creo recordar, no sé si 10 o 12 dólares, el precio para nosotros es como un sueldo mensual, ¿no? Entonces, a ver si podemos hacer un intercambio. Entonces ellos nos proponían hacer un intercambio por gorras del ejército ruso, relojes del ejército ruso. Y claro, pues en aquel momento, pues por nuestra ignorancia dijimos, a nosotros qué nos interesa y tal. Y entonces Zarco hizo ahí para gestiones aquí en Santiago con un coleccionista y tal, que coleccionaba ese tipo de cosas, y fue el coleccionista el que nos compró a nosotros los discos y hizo el intercambio. Luego, claro, pues con la perspectiva del tiempo dices, joder, pues la verdad es que podíamos haber hecho el intercambio nosotros, teníamos un reloj ahí de puta madre. Fixemos unha xira de tres conciertos en Ourense, Vigo e Coruña, que no Coruña tocáramos no Playa Club, na Iguana en Vigo e no Rock Club, chamábase en Ourense. Cos tres grupos que eu tiña que tocar con... Sempre poñíanos a Unnatural no medio porque eu tiña que tocar, claro, con dous grupos na mesma noite pa descansar, tal. O The New Bone foi un rollo que daquela empezamos cos teclados, despois comprámonos un sampler aí tal, pois descubrimos electrónica, intentábamos experimentar, eu con novas voces, con rollos tal, e eso, como en nós hai unha, en min podo falar por min, unha ansia de búsqueda e de ser diferente, de non repetirme, claro, non querría facer, e de feito non fixemos outro de New Bone, porque nunca o intentamos, tan siquiera facer o mismo disco, eso. E despois, claro, sacamos o disco en Portugal, hubo a compañía de Portugal, eu mandei hostia de sitios, pero bueno, ao final a única interesada fora a compañía de Portugal realmente, interesada, porque non buscaba un sello que che dixera, como o disco graváranos nós, que o cambiáranos por, acórdome eu, pintáranos o estudio Fusión, e cambiáranos horas de pintar por horas de grabación, estábanos alí, dábanos cinco máis ás paredes, porque claro, cara canto máis días, e como gravou no Gonzo, despois, cando Javier Abreu estaba de vacacións, chorizábanos lle días, así estuvemos un ano intentando gravar o disco, bueno, se se entera Javier Abreu, espero que lle den polo saco. Por pesetero. <laughs> Eso que me levo ben con el, pero bueno. Sacamos o disco ese, e despois sacamos o blanco. E aí pagámoslo, o blanco pagámoslo nós, fixemos así, dixemos tal, mitad, pero saleu o sello de Portugal, pagou mitad. E aí, bueno, xa empezou un sello máis grande, estuvo interesado, sacou en España, claro. Empezamos xa con manager, foi aí no Blanco foi a primeira vez que tuvemos manager, nós sempre foi de buscar os conciertos por nós, de irnos, tiñamos un pedillo 205, pois xa íbanos a Barcelona os cinco, fomos a Andorra, San Sebastián no 205, dormíanos no coche, unha vez pois dormíanos alí no local de Aposento, en Logroño, outro día dormíanos alá, bueno, así con infinidad de grupos de Necrotic, de León, de outros de tal, bueno, donde che deixaban, pois fomos alá, pois un grupo que se chama, bueno, en Madrid tamén con Sacrofobia, estes pois dormíanos alá na casa de un, outro na casa do outro, bueno, como se facía daquela. Pero aí empezamos a ser, claro, con manager, empezamos a tocar así tal. O disco, bueno, tuvo así bastante tal, o sello pois puñache pasta, aínda me acordo que nos puxeran 3.000 euros daquela pa gravar un vídeo de Destroy Yourself, do disco Make Your Mind Up. Claro, pa nós eran cousas que, claro, estabas alí dicindo, Dios, é o meu sono, realmente, cando empecé coa música, era gravar xa gravar algo, ter unha grabación dunha cinta, cando gravamos a maqueta chegamos de Barcelona dicindo, Dios mío, cunha cinta aí, xa gravar un CD xa era un sono, xa tocar con grupos como tocamos, como Testament, Sepultura, bueno, con un montón de grupos así que tocamos, que xa era un soño pa min, eso xa non, xa, claro, ese rollos. Xa entran, xa, pois, non é como antes de ir a tocar catro tíos, así, xa levas un técnico, levas xente que che axude, xa tes un manager, xa vas a hoteles. É un rollo que xa, claro, perdes a esencia esa, é moi difícil non perder. Si as cousas van moi ben, todo o mundo se apunta, pero aínda así que teñas que parezca que o grupo ten repercusión, porque desde fora ten, di, buah, estás tocando con tal ou estás tocando en cual, pero claro, pero económicamente, o sea, tes que estar aí, e ademais nos invertimos aí no equipo todo, tal. É difícil manterse así, manter cinco tíos dun grupo que todos camiñes na mesma dirección, sobre todo despois de que non son os mismos cinco que empezaches, que foches por cuestións de mala suerte cambiando. E claro, aí o grupo aí, claro, perdes, paramos 3 anos pa facer Neptuno, porque dixemos vamos parar de todo e salirnos da xente, porque claro, a xente toda che dá aí na espaldiña cando estás por aí, eres un pouco conocido, esas cousas, pero a min eso non me importaba, a min o que me importaba é crear, como crear bos temas, e pa min é super excitante. E sacamos o Neptuno, parámonos 3 anos, pero bueno, realmente perdeuse un pouco, sobre todo con Dismal, a esencia esa de que busco eu na música, de eso, de que sea todo o mundo na mesma dirección e facer o que che gusta, o que che gusta independientemente de que nadie o escoite ou escoiten 50 millóns de personas, facelo porque realmente o sintes. Dame, o sea, que lle den polo cu aos cartos, sempre fixen as cousas porque realmente as sentía así, nunca foi unha prioridade os cartos. O único ter cartos pa gravar un bo disco ou para ter bos instrumentos ou eso, pero polo rollo personal non, nunca foi na nosa filosofía, polo menos na miña de vida, nin na de meu irmán, nin na de Iván, desde logo. Eu creo que o que tuvemos que dicir con Dismal, aí está, e ademais eu que Dismal sempre foi o meu grupo, sempre foi saleu da miña cabeza a maioría das cousas, pero creo que está ben, hasta aquí, está ben. Tamén as cousas hai que saber, pois volver a, o sea, facer cousas novas ou seguir pa diante, non mirar ao pasado mirar dunha forma pois melancólica está ben, e a veces con cariño, pero para aprender e para non sei, creo que Dismal hasta aquí chegou. O sea, pa min foi algo super especial e que nunca cambiaría. De feito, sempre o fixen ao máximo e para min foi algo que me axudou a ser como sou agora, de que estou moi orgulloso no sentido de que sempre pensei por mí mismo ou sempre pensamos por nós mismos, si pluralizo, sempre fomos nós mismos e nunca nos importou o que dixera nadie nin tal. E realmente fomos detrás do noso soño, sabes? Eso sei que moi pouca xente o fai na vida. Sei que a xente vive as súas vidas conforme como as educan ou o que lle dan ou o que lle mandan e non fan nada por eles, por ir hacia unha dirección. E nós fixémolo absolutamente daquela. La forma de empezar nosotros con el fanzine fue eso, al empezar a tener contactos con gente, lo que intentamos pues fue empezar a leer las otras entrevistas en otros fanzines, pues también te empieza a interesar también el hacer preguntas a grupos que a ti te gustan, a grupos con los que empiezas a tener contacto y todos estos. Antes tenías revistas de tirada nacional o fanzines de determinada zona y a partir de ahí ibas conociendo. Tú te llegaba una revista con 4 o 5 grupos, pues ya fuera uno sueco, otro de Valencia y otro de Bilbao, Y decías, pues hombre, primero voy a escribir aquí a los dos primeros, a los españoles y tal. Claro, a lo mejor escribiéndole a los españoles, de pronto ellos te decían que, decían, hombre, de la zona que eres tú, conocemos nosotros tal grupo. Y claro, ya le pedías la dirección. Oye, pues mira, si me puedes dejar la dirección y tal. Yo a nivel gallego, con la primera persona con la que contacté fue con Javi Zarco. Porque en aquel momento Absorbed, justo cuando sacaron su maqueta con Drowned Productions, Absorbed empezó a ser un grupo bastante conocido a nivel nacional. Incluso empezó a tener un poquillo de repercusión por determinados fanzines a nivel internacional. Con lo cual, a través de Javi ibas conociendo más cosas. Conociendo a Javi, también gente muy amiga de ellos, que de Absorbed eran los chicos de Dismal. También conocimos a la gente de Dismal, una gente pero de puta madre, y que nos fueron también, pues eso, con Isaac o con José o Javi, nos fueron dando también información, nos grababan cintas, nos enteramos del fanzine que tenían ellos, el Exorcist Team. Y a través de eso, pues también un poquito empezó a interesarnos esto, pues podemos estar hablando sobre el año 92, 93, empezaron a, pues también a darnos un poquito a nosotros también el gusanillo. Pues una vez que tienes el contacto con toda esta gente, más o menos, que vas intercambiando así cartas, pues también te interesa el decir, bueno, pues mira, ya de paso que tengo tal, mira, te voy a mandar una entrevista, me respondes unas preguntillas y tal, y empiezas a juntar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 entrevistas y empiezas a ver lo factible. Y dices, bueno, pues mira, no lo veo tan tal y más o menos tengo contacto con 7, 8 grupos que a mí me gustan y yo creo que si consigo tener 7, 8 entrevistas, pues las puedo juntar más o menos y oye, pues hacer un fanzine así más o menos, pues que le gusta a la gente. Problemilla que tuvimos nosotros con, por ejemplo, Inner Decay, fue que empezamos a tener contacto con mucha gente, con lo cual nunca dábamos cerrado y había entrevistas que se fueron empezando a quedar un poquito anticuadas, con lo cual lo que fue nuestro primer número, al final encontramos que teníamos allí cerca de 20 entrevistas, más las críticas, más algún reportaje que teníamos. Decíamos, es que esto es inmenso. Con lo cual lo que decidimos fue hacer, para que no se quedara todo anticuado, pues hacer un primer número segundo, o sea, un número doble, ¿no? Así quedó un fanzine bastante grande y tal. Y fue, sobre todo, ya te digo, sobre el año 94, así. Hombre, algo tendría cuando más o menos aún hay gente que más o menos se acuerda de él. O sea, hay gente por foros que aún se acuerda de que hubo un fanzine que en España que se llamaba Inner Decay, que era muy bueno, o gente que a lo mejor ve la portada y dice, yo lo tengo. No fueron muchas unidades las que habíamos hecho, creo que fueron 150 unidades, de las cuales, ya te digo, creo que 60 unidades las movió Dave Rotten, o sea que casi fue el que movió más unidades. Después nosotros movimos las poquitas que teníamos, pues en los pedidos a la gente, y después alguna, pues a lo típico, a, como se dice, pagarle favores a los grupos que aparecían. Yo creo que eran 500 copias, ¿no? 500. Yo creo que sí. ¿Qué va, hombre? 500. ¿Dónde vas con 500? No había dinero para pagar 500, Manolo. Sí, había fanzines, claro, que por ejemplo nosotros hablábamos con gente, pues eso, con Isaac o Javi cuando hacían el Exorcist Theme, y ellos sí que a lo mejor hacían muchas más unidades que nosotros. Yo no sé, creo que algunas veces me tienen comentado sobre las 200, 300 unidades. Claro, nosotros 200, 300, claro, teníamos que pagarlas de inicio, tal, sin dinero, y lo de siempre decíamos, pff, vale, hacemos 150 ahora, que más o menos nos da dinero, y después pues ya más adelante haremos. ¿Qué pasa? Que un fanzine no da dinero. Esto es una cosa que es altruista de todo. Lo haces porque te gusta y no buscando quitar dinero. Porque incluso las unidades que vendes a la gente, muchas veces, hombre, sí, te las pagan, pero entre el gasto que te fue hacerlo y todo, si empiezas a pensar los gastos en sí que fueron de lo que te podría salir un número, dinero no da. O sea, y cuando es distribución, la mayoría siempre se hacían por intercambio. O sea, yo te mando, vale, en el hecho de de Drone Productions, cuando fue la distribución, fue eso, un intercambio. Era, yo te mando X fanzines, tú me mandas unos CDs, y ya estaba, o sea, no era... A ver, de principio, a música que máis, que bueno, que estaba escoitando de crío, con 12, con 13 anos, xa como comezou todo Dios, con heavy, con thrash, demais. E despois quizáis cando. Máis tarde descubrí unha tenda que foi punto de encontro para moita xente en Vigo, que era el Bronx, que era unha tienda especializada solo en heavy, pero en heavy, en thrash, en death, despois en black, que foi máis un punto de encontro. Entón era chegar alí, sempre estabas escoitando algo que te chamaba a atención e sempre había xente alí. Lo que nosotros buscábamos era material musical. Y ahí es donde entra una tienda que hay que hacer mención aquí, porque sin esa tienda mucha gente no paparía lo que papó, y la música para mí en Galicia no sería lo que fue si no fuera por esa tienda, que es el Bronx en Vigo, cerca de la estación del tren. Era una tienda que nosotros juntábamos, pues de aquella que juntaríamos 30.000, 40.000 pesetas con 20 años, y hacíamos peregrinaje. Nos juntábamos, que nos vamos a Vigo, y hacíamos peregrinaje y llegábamos allí, nos comprábamos el primero de Entombed, Carcass, Carnage, lo que fuera, nos comprábamos allí y llegábamos a casa y lo poníamos y eso es lo que mamábamos. Eso es lo que nos inspiraba y nos empujaba a querer hacer esa música, porque era lo que de verdad no queríamos, con todo el respeto, no queríamos Raining Blood de Slayer, que ya lo teníamos en casa, queríamos eso más. Pero bueno, no Bronx, eso, veía a peña que facía fanzines, normalmente deixaba alí os seus fanzines e tal. E un deles que me chamou a atención foi o Orfismo, que de feito é o fanzine máis antigo, casi se me dis, en activo de España. E bueno, me chamou moita atención porque todo o que aparecía alí era caña, era todo metal extremo xa daquela. Se imagínate, a principios dos 90, vendo bandas aí que flipabas e que non coñecías de nada, ou que mellor había algunha que che sonaba así de lonxe, vías alí tal, e que por riba aínda se facía na túa cidade, te chamaba esa atención. Despois pode ser que coincidira máis na universidade, cun grupo de xente que lle molaba o thrash, o death metal e demais, e xurdiu a idea de facer un fanzine entre varios, que era o Morbir. En ese fanzine se trataba tanto que era música, como cervezas, como cómics. Era un pouquiño, tocaba un pouquiño varias historias. E na música, bueno, se tocaba un pouco de todo. Alí podías atopar de todo, desde bandas como Hamlet entrevistadas a bandas como Unnatural, a bandas como Unhallowed, e bueno, foi curioso porque, por exemplo, de Unhallowed a primeira vez que me enterei deles foi precisamente por unha reseña que aparecía no Morbir dun bolo que deran nunha casa ocupa de Vigo. De pasada me chamou a atención unha banda de death metal na túa cidade que, bueno. Estaban grupos como Unhallowed, pois tamén que te sacaron unha maqueta que estaba de puta madre. Había ambiente, acórdome dun grupo thrash de Vigo, os Trasnos, que tamén me gustaban a hostia, era contundente, tal. Pero que era unha banda que esa maqueta moveuse como churros, penso eu. De feito, eles non saben cantas... Estaban con Anaconda Records de Barcelona e esgotaran a primeira prensada, fixeran máis, e de feito falas con el, de feito falando con Edu algunha ocasión, de cantas copias quistastes e tal, e non o saben, non o saben. Eles non me acordo cantas copias lle podían dar, 200 as que foran, pero me decía Edu que no, que tiña moitísima correspondencia daquela, porque claro, chegaban cartas de todo o mundo e tal, moitísima correspondencia, todo, era todo tape trading e cartas, non había internet nin gaitas. E que se lembra que había moito, moito, moito. E despois xa che digo, eu Unhallowed lémbrome dos bolos de velos por aquí, un par de veces que os vin. Pero home, chamaba a atención daquela. Era a única banda que había aquí, sempre tiñan un certo respaldo aquí na cidade, porque eran unha banda de aquí, tiñan os seus colegas, a súa xente, os seus seguidores. E nada, xa che digo, eu coñecinos pola maqueta esa, que, o Something in My Inside, e despois, como viches antes, tiñan aí algún tema inédito no recopilatorio ese de Bam Bam, e outro máis no Millennium Compilation este. Pero xa, bueno, era outro estilo. Eu penso que a primeira que entrevistei foi a Unnatural. E como todo, sempre che facía ilusión, que daquela, estou che a falar que daquela aínda había correspondencia por carta. E tiñas moita ilusión e moita inexperiencia tamén, sabes? Ti veías a esa xente, hoxe en día a maior parte deles, pois xente como Franco ou xente de Sonia, xente que ves nun concerto, e coñeces tal, con máis xente coas que tes máis relación, xente coa que tes menos, lógicamente. Pero daquela, cando eras un crío e demais, pois che parecía que era hostia, sabes? Buah, que pasada, que toca este grupo e tal, que teño o mini, e teño a maqueta, tal, e o flipabas porque era a ilusión de crío. E volvendo ao tema do fanzine, Que tal, bueno, pois o Morvir xa che digo, hubo entrevistas a algunhas das bandas galegas da época. E o pouco, bueno, cando aquelo se desfixo, o máis ben que o Morvir foi para hacia outro nivel, convertirse nunha revista gratuita, bueno, tal. Foi cando me quedou a min o rollo de dicir, bueno, pois vou intentar facer eu algo pola miña conta. E foi cando se me ocurriu a min, pois nada, facer o meu fanzine, e bueno, sabedes daquela, que ao final foi 97, 97, 98, cando se gestou todo, hasta hoxe, que sigue aí o fanzine. Pasa que, como xa sabes, bueno, toca un pouquiño todos os paus do metal extremo, black, death, thrash. Despois, co paso do tempo, que queres que che diga? Tú imagínate, eres fan de Morbid Angel e dentro duns anos aparece no teu fanzine entrevistado Morbid Angel, ou Suffocation, ou Cannibal Corpse, ou Deicide. É que non, que queres que che diga? Sabes? Son cousas que dis tú, hostia, é unha pasada. O sea, fai un par de anos eu estaba flipando vendo vídeos de Morbid Angel e ahora tes a posibilidade de entrevistalos. Os inicios do black metal aquí en Galicia ao principio eran moi... Tú, claro, o comparabas cunha escena como, por exemplo, a que, por porte algo moi exagerado, ca Noruega, daquela, e veías o que a xente quería facer aquí, no, nin de coña. Hacia finales dos 90, o mellor, bueno, pois a xente cando empezaron Midgard, Inmacula Mortem, Vórtice, toda esta xente, pois mira, había un pequeno movimento e tal, lo que pasa que era, sabes, era un rollo moi moi novo todavía, moi recente. En Galicia eu penso que todo o rollo do thrash e do death metal estuvo moi arraigado, porque había moita xente que estaba metida nese rollo. Sin embargo, xa toda a historia do black metal xa non gustaba tanto. Era con plan, non sei, o sonido, a xente viña de escoitar producións guapas, de escoitar producións potentes, e lle pasaban ese sonido aí máis chascarrilla tal, e a xente non tal. Penso que ahora sí que hai unha escena máis de black metal máis consolidada, máis seria, e máis importante, pero os principios con Inmacula Morte, que eu me lembre que che poida dicir así que me veñan á mente, son esos pola zona esta, Inmacula Morte, en Vórtice e Midgard. E despois de aí, bueno, pois hubo ramificacións e a maior parte deles chegaron a ser bandas pois que ahora son máis serias, xa teñen un bagaje musical máis tal. Nos cando formamos el Cento of Death, digamos, bueno, a banda de referencia era Unnatural. Unnatural. As anteriores que houbera, pois Suffer Ace, Episodio Psicótico, unha banda de hardcore moi neoyorquino, entre comillas, que se chama Praps, que a todos nos gustaba, era moi potente, moi riffs moi secos, ca batería a toda hostia. Bueno, era hardcore. Sí, non tiña bueno. nada que ver co heavy metal, pero bueno, estaba ben. E antes, pois nada, Sepulcro, Detestor, eran os grupos que había por aquí no No, pero a referencia en sí era A referencia sempre foi Unnatural. É que claro, que foi a mellor banda de death metal que deu España de sempre. O sea, é así. De aqueles anos e destes. Eu hasta hoxe podes ver bandas que toquen moi rápido, que toquen non sei qué, que toquen non sei cuánto, de técnica e toda esta hostia. Pero de rollo de composición, de tal, non hai ningunha. De gusto por facer as cousas, De gusto por facer as compoñer cousas. os temas, por todo. Non eran rápidos co que entendemos ahora como brutal death, tal, pero era un gusto. Se fora un grupo americano, Sí. estarían arriba, serían un Sí, Suffocation, sí. serían unha cousa por estilo. Sí. O mini que sacaron o Throne of Anguish, naqueles anos é impensable facer unha cousa así. Sí. Estaban anos luz de todo Dios. Inda hoxe, cos anos Sí, que ten, inda hoxe, que ten ese tela. disco, inda sona ben, joder, é un disco ponche tal. En Ourense había unha banda que era Dolmen, que era unha banda de heavy metal al uso de toda a vida. Entonces estaban así como medio desfeitos, entonces aí empezou a tocar Sonia, Pedro, creo que estaban Fran, foi como un remake, non tiña nombre nin nada, pero foi a continuación. <coughs> Eu empecé tamén despois. O que pasa que aínda que era a continuación daqueles Dolmen, xa nos xa escoitábamos outra música, nos estábamos totalmente xa na onda Kreator, Slayer, pum pum, noutro tinglao, entonces xa foi derivando no que foi despois de Testor. No 91 creo que empezamos con Detestor, ou no 90, basicamente, máis ou menos por aí, sobre esa fecha, sí. Natural, cando Detestor desfíxose porque, bueno, aí hubo tensión tamén. entre uns personajes e outros da banda, e decidimos desfacelo. E dixemos, vamos a comenzar de novo, pa non íbamos a parar. Vamos desfacer isto, pero vamos a arrancar outra vez. E foi como, fum, barrer pa un lado e cero. E arrancamos xa con outra idea, xa máis ou menos ca idea, despois foise currando ao largo dos anos, foise traballando pouco a pouco, pero realmente xa partimos coa idea de que íbamos facer outra cousa. Estaba claro. E nada, empezamos Sonia e eu, nos puxemos, fomos, <laughs> non sei, foi claro que íbamos xente que encontra, nos conciertos, que íbamos nos conciertos, que conocíamos que tocaban, fuímonos poñendo en contacto, oye, che interesa tal e cual, a xente que máis ou menos sabíamos que eran do noso gusto e que iban a encaixar ben. Xa foi todo cuadrado. <laughs> Tú sí, fun, arrancamos. E empezamos con Unnatural, sí. Damos un par de maquetillas. Eu creo que a primeira maqueta de Unnatural é do ano 92. Sí. Que estaba así con Carlos de Santiago, que logo estuvo tamén en The Dismal, e Rafa, e despois, claro, aí era complicado seguir co tema, tocamos unhas cuantas veces, estaba todo moi guai, cada vez millor, pero a xente era de fora e a cousa complicábase moito, uf, todos os fines de semana viaxar pa arriba e pa baixo, e optaron por un pouco de mutuo acuerdo de esto non pode ser. Nós en ningún momento dixemos vamos deixar o grupo, dixemos no, hai que buscar outra xente. E, bueno, non sei, por un azar... <laughs> sí, bueno, por veña. Sí. Eles estaban con Osmosis entonces, e foi cando empezou Domingos con nós. Empecé a tocar sobre os 19 anos, principios dos 90, paso a facer contas que quedo mal, cunha banda que se chama Osmosis, que, bueno, tocou Carlos, Axel, o irmão de Franco, Novoa, e os que estábamos. Bueno, pues, non tiña nin idea de tocar, xa che digo. Foi unha aventura <laughs> total. A verdad que saíu bastante ben, bueno, a nivel local, porque non salimos de aquí, <laughs> pero bueno, gravamos unha maquetiña, despois de que se fora parte da banda. Bueno, como creo que foron tres temas, que sí, tres temas. Me sentara con Mingos, co irmão de Franco tamén, e con outro batería, e montáramos o Osmosis. Logo gravamos unha maquetiña, a maquetiña estaba tocando o irmão de Mingos, e gravamos a maqueta e fora algo así en plan serio, con moita ilusión, máis que outra cousa. Cóntalle donde ensayábamos con Hostia. Con Osmosis ensayábamos debaixo do altar dunha iglesia. Cando había funeral, te esperabas que quitaran o fiambre, falabas co cura, podemos ahora, si, ahora podedes sí. Non, nunca nos colgou nada. E aínda ensayades E este empezaba. Sí, eu foi onde empezara aí. Unha dosa, bueno, unha habitación Sí, ali que coincidía xusto un par de co altar. Nos metíamos, desto que si fas así pega o outro, pero era un pasillo. Ali estábamos, un pasillo. Sí. Ali estábamos. Con el consentimiento del cura. Exactamente. <laughs> Si supiera lo que cantaban. Menos mal que non sabía inglés. Sí, no. <laughs> Daba igual. Bolos quedáramos tres. Tres bolos, sí. Podo quedáramos tres un en Ribadavia. Outro no Faraós. Que fora hostia. Que fora hostia. O de Ribadavia tamén fora hostia. Non era guai. E creo que quedou no Faraós aí que en Ourense. Era máis death metal nórdico, máis melódico. Un pouco máis sinxelo. Pero bueno, tamén daquelas era o máis asequible tamén para xente que estaba comenzando a tocar. Cando graváramos a maqueta esa, despois de gravar a maqueta pouco despois quedáramos sin local de ensayo. E a partir de aí xa, el foi cando entrou a Natural, e como Osmosis quedou como un bonito recordo, e vamos. Despois surxiu Unnatural, que logo sí que foi un cambio para min moi bestia, ao nivel técnico, xa me fixo tocar dunha maneira máis seria. Eu penso que a influencia de Unnatural, sobre todo, eu me influenciado por o death metal americano, basicamente. Realmente eso. Eu non sabría dicirche, a orellas de outra xente sei que sonaba moito a Gorguts Immolation. Sonaba así, porque é unha mistura. Penso que sí, unha mistura. I shall remember yesterday, every A xente da Natura eran moi bons, sobre todo chamaba moita atención Sonia tocando a batería, chamaba a atención a todo o mundo porque era unha muller e que lle daba unha caña que nin Dios. Entonces, xente que sí que tiña moitas mañas, no? E, en ese caso Franco tamén, que despois se marchou para Barcelona a facer outros grupetes por alá. Sí había xeito. Vías que era xente que se preocupaba por facer os temas ben feitos, que sonasen a tema, no a popurrí de toques, como pasa hoxe en día. Sí, é dicir, Non toda a banda, pero hai bastantes. Eran ritmos que se mantiñan por sí solos. O mellor non por dificultad técnica, pero que te facían mover a cabeza. Sí, que sonaba. Que era o importante. O sea, era o concepto de canción, joder. Estaba ben tocado, ben composto e sonaba. Unnatural eran muy buenos para la época, lo que pasa es que la gente, yo pienso que no los entendió mucho. Ano máis ou menos cando paramos, 97. 97. Sobre as Navidades, 97. O verao. O día... Non me acordo xa. Hostia, ahora non sei, tío. Pues, 97 ou 98, sabes que? Es que me acuerdo, joder, que justo en ese momento empezaron a sair mogollón de concertos. Foi como unha movida rollo, hostia, empezan a chamar de todos lados pa tocar e foise todo a tomar polo cu. Me acordo, eran as festas de Bilbao e nos chamaron para ir a tocar as putas festas. Digo, joder, non me lo puedo creer, vamos a tocar unhas festas, tal e cual, xa non podemos facer nada, a banda foise pa baixo cagando hostias. Primeiro, Sonia tuvo unha lesión na espalda, decidiu, cada vez iba peor, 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 e ao final decidiu deixar de tocar. Durante, si estuvo durante anos. Nós, ante a imposibilidade de encontrar un batería pa sustituíla, ao final a banda desfíxose, creo que un pouco por eso, porque non había continuidade, porque non había baterías aquí. Eu creo que Eu sí. penso que Ourense por pequeno que todo o rollo sempre serían grupos aquí da hostia. Mas es que Dolmen sería a primeira sempre, non? Sí. Sí. A que recordamos nós Dolmen sería a primeira, logo igual non sei se vería Episodio Psicótico Detestor. e Detestor igual están na mesma Sí, Sí. de tempo na mesma franja así sí. de tempo. Nah, pero eso, aparte aquí en Ourense tamén tiñemos o hándicap, joder, que se fose unha cidade grande igual tes máis, incluso a nivel de acceso de instrumentos ou de poder probar cousas, sabes? E aquí en Ourense non tiñas nada. E aquí No. matabas por ter un metalzone. Se tiñas un metalzone eras o rei. Sabes? Entón, claro, tamén influye moitas veces a veces no desarrollo dos grupos. Aquelas Non igual o había que pedir hasta Madrid. Claro. Para conseguir un Hasta neso pedazo estaban aquí, ¿no? fastidiados, sabes? Aquí non había maneira, non se... Este ampli ves as fotos nos catálogos ou, bueno, catálogos que nin aquela nin había, nin Sí, había non ni había catálogo, nin catálogos. hostias. Había un folleto E nunha tal, tienda. isto que es, tal, bueno, habrá que comprar un Marshall porque claro, que Que lleva non todo o veu un mundo, Marshall? sabes? Non sí, o sea, estamos realmente nun desconocimiento total. Non tiñamos nin puta idea de nada. Sabes? Era todo por, bueno, probamos a ver qué tal va la cosa e tal, bueno, Metal Zone, va, pues a ver, va, hostia. Sabes? Pero non igual había a ventaxa que poder igual cidades grandes, que igual podes ter tendas de músicas grandes, que podes probar cousas aquí non había esa opción. E xusto naquel momento un grupo que era de aquí de Ourense, que se chamaba Episodio Psicótico, pois un dos guitarras fórase, non sei que movida tuvera, non sei que historia, entón estaban buscando un. E dixen, ah, pois mira, vou probar eu, total. Va, cheguei alí, fixeron unha prueba, entre comillas, e non debía haber moitos candidatos porque colléronme, non? Entón entrei alí, e claro, estaba flipado, joder, porque era un rapaz comparado con eles, non? Había un pouco de diferencia de edad. E bueno, cando cheguei a aquel grupo realmente sorprendeume, non? Porque eu pensaba, claro, iba ca idea de estar calado, a min eu fago o que me digan e xa está, sabes? Pero cando salí nadie compañía, sabes? O que supón que era a persona principal de tal, non se pois púxenme eu a facer a música. Entón, claro, o estilo pois tirou a death metal sueco, melódico, tal, este tipo de cousas que andaba daquelas. E foi cando se cambiou o nombre xa de Episodio Psicótico, porque xa non tiña que ver nada o estilo musical co que se facía antes, e se naceu Suffer Age. Entón Suffer Age durou, penso que 2 ou 3 anos, unha cousa así máis ou menos. Gravouse unha maqueta, que nunca se editou, gravouse tamén nos taller, no, nun estudio que había aquí en Ourense, apuntábaste nunha lista, o mismo que falaba antes Franco, non? Tú non pagabas nada, tiñas alí dereito a, non sei se era 15 días de grabación. Sí, estaba subvencionado polo concello, chamábase Taller de Música. Entonces era mítico, todos os grupos de Ourense, de todos os estilos. A primeira maqueta seguro que saliu de aí. Seguro, seguro. Bueno, xa che digo, gravouse, no momento de gravar, pois empezaron as típicas tensións, que si non sei que si outro non sei cuánto, patatín patatán. O batería estaba tocando con... Ah, como se chama este grupo? Un grupo de Cáceres, non me acordo. Sadok. Sadok. Tiña, bueno, un rollo así, entonces claro, chegou un punto que había, digamos que a xente de aquí de Ourense non se involucraba demasiado, e el decía, joder, o vídeo de Cáceres para chegar aquí e que un non sei que, outro non sei cuánto, pois tantos. O de sempre, se non hai batería, acábase a historia, non? Entonces, xa se rompeuse, quedouse a maqueta sen editar, tuve que acabar de gravar eu todas as guitarras, o que tiña daquelas, e quedou así a cousa. Pouco despois, según se rompeu o Suffer Age, xa estaba pensando en montar outra banda, non? Estamos falando xa de esta vez. Logo, bueno, claro, ao mesmo tempo que falaba con Sony, pois xa falara con Carlos tamén. E entonces fixemos os primeiros ensaios, éramos os tres aquí. Eso durou así uns meses hasta que ao final bueno, encontrei a Bernardo e xa máis ou menos a formación foi quedando así. Logo Sonia foise Entrou Nuno. Sí, entrou Nuno. No 98. 98 empezamos. Non foi antes. Fecha oficial é septiembre de septiembre de 98. Ah. Xa choveu, eh? Sí. Xa choveu, fixo De feito, cando entrei en Escenta o Dez, bueno, Sonia, ao grupo estaban eles dous, con Sonia, que despois de deixar de parar con Annatura por problemas de espalda, dixo, bueno, pois vouno volver a intentar e tal, pero bueno, estuvo Non 3, 4 meses. Sí, e logo nada. Non aguantaba, o sea, non podía ca espalda e pois ao final tuvo que deixalo hasta que entrou un. A miña idea cando empecé con Escenta era un pouco como se fora a continuación de Suffer Age, sabes? Aínda tiña moita idea de que si melodías, que si guitarras acústicas, que si teclados, que si hostias. E según entrou este hombre, pois xa todo eso acabouse. Ta, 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 ta. Entón, pois foi evolucionando nese sentido. Pero a miña primeira idea non era facer un grupo de brutal death nin nada. Este é unha especie de híbrido así, con un pouco de melodía, partes máis rápidas, partes tal, non? Pero bueno, ao final foi evolucionando a eso, o sea, cousa que non me arrepinto tampouco, non? Sí. Allí en Orense la verdad que hicieron durante 2 años un festival de death metal que estaba muy muy bien. Y la verdad que allí sí que se veía que había un poquito de movimiento, ¿sabes? Aparte de eso, que empezaron a salir grupos, que había gente, la verdad que llegabas a esos festivales y había un montón de gente, te sorprendía porque decías, ostras, vamos a cualquier otro lado a ver un grupo de death metal por aquí y no hay nadie. <laughs> Ovella Negra. Sí. Bueno, non sei, éramos unha panda. En realidad,. Un colega, Pacho, que tiña Pacho, vocalista de incontables número grupos de heavy metal, tiña un garito aquí, aí era onde nos reuníamos todos. Máis ou menos casi toda a cuchipanda daquel entonces, pues era, decidimos, hostia, estamos na Casa da Xuventude, facemos aquí unha asociación, vamos intentar unha asociación non lucrativa, que era a única maneira que tiñamos de conseguir algún tipo de subvención para poder facer cousas. Na Casa da Xuventude nos deixaban o local, digo, ideal, puta madre. Xuntámonos toda a pouca colegada que había, que lles gustaba máis ou menos o rollo, e empezamos a contactar con bandas e traíamos todo o que podíamos aquí. O que unhas veces perdendo pasta e outras veces perdendo pasta. De que en Ourense había unha movida que o concello apoiaba un montón e tiñan un sitio pa tocar, que foi onde nos fomos con Seti Vómit a primeira vez a tocar alí con Detestor, había 200 personas, pa nós aquelo era como tocar, bueno, no Rock and Ring esto ou donde fora, claro. E fomos alí e tiñan un estudio que estaba tamén alí o guitarra dos Suaves currando ou así daquela, e gravaban alí os grupos gratis, claro. De feito, que aquí había unha conexión moi boa entre eles e iso implicaba ir a tocar alí moitas veces o como lle chaman, que tiñan alí o Estadio da Xuventude ou o que era o pabellón da Xuventude que facía a través do Concello de Ourense, non? Entonces organizaban concertos death que se enchían, que eran pabellóns, un pabellón que tiñan alí. Pois sí, eu acórdome de cando estaba o tema do taller de música, tamén estaba por outro lado a Casa da Xuventude, que creo que comentaron eles antes, e hubo concertos, e veo a tocar Doomsday, veo a tocar un Bond Terror. Aparte moitísima xente, moita xente, daqueles anos é que era unha auténtica locura. E aparte xente que non tiña nada que ver co rollo. Sí. Nada, non estábamos con death metal, no, a xente iba aos concertos. Sí, daquela xente iba. Pero de non entrar na sala. Iba aos concertos. Te podía gustar ou non, pero igual viñan xente que lle gustaba o rock and roll ou que eran punkis, e viñan a un concerto que lle gustaba a música hardcore, viñan. Tú facías un concerto de caña, a xente viña a ese concerto. Vamos hasta alí. Hoxe, pois, os que escoitan black si é un grupo de death non van. E os que escoitan death en grupo black tampouco. Sí, daquelas iba todo Dios. No, é que hoxe a xente cóstalle moito gastar 5 euros nunha entrada. No, pero é que daquelas tamén era un pouco o que había, viñan poucos, viñan contados, todos éramos forofos, bueno, asistías ao que a todo o que salía. Eu che digo, dun Bon de Terror estaba a sala Casa de Xuventude petada hasta arriba. Procurábamos traer as que conocíamos ou aquelas que pillábamos as maquetas. Naquela época, cando empezamos, o que funcionaba moito, moito, moito era todo o que viña de Drowned, do sello de Drowned, do Rotten de Madrid. E o que podíamos traer viña. Eu que sei, Human Waste, Bueno, Terror, acórdome. Sí, Bonded, Absorbed. Sí, bueno. Logo bandas do sur tamén, Lightning. Fomos apañando un pouco todo o que as bandas cas que podíamos, o que tiñamos contacto, contacto que había antes, sabes, de tipo a min por correo, o trade cas casetes e demais, pois toda esa xente que lograba ao mellor chegar a un acuerdo ou que os tíos estaban dispostos a mover o cu por pouca pasta e querían vir, pois traíamos todo o que podíamos, non sei, viñeron bastantes bandas, moitas. Incluso algún festival, todos os anos facíamos un festival, sí, un ou dous. De feito, facíanse dous, un en primavera e outro en otoño, é certo. Esto, aí que había unha tienda que tamén fixo bastante polo rollo, porque alí era un pouco a que tiña flores, o sea, Espiral Discos, que era un pouco Euronymous de Ourense, onde se xuntaba toda a panda e alí era casi como os domingos ir á misa do metal. Chegabas alí e xa sabías que día viña o comercial con tal sello e xa ibas directamente a escoitar os discos novos que chegaban. Era unha ceremonia. O disco como Era un ritual de toda a semana, vamos a Espiral a ver que hai. Pois claro. Tal, hostia, pois chegou tal, chegou cual, non sei que, a ver que hai en segunda mano, tal. Ponme esto, pan. Era así, era... Para min era máis que un ritual, eu estudia esto, vou pecou, fíxeno alí ao lado, todos os recreos, pum. Eu ocupaba a clase directamente. Eu non. Eu ocupaba a clase. Era nos Eu recreos chegaba a ibas clase alí. ca bolsa de Espiral Discos. Nos recreos ibas alí, e ao salir de clase, pois tamén pola ibas por alí tarde pola ibas alí tarde. tamén. Onda que sea escoitar esto, aquelo, non tiñas pasta, non o podías comprar. Guardábalo. Cagábaste en Claro, todo. guárdame eso que che Ao mellor de... Flores, gárdame esto, tal. Ao Que mellor co mes comprábalo collelo. dentro dun mes cando conseguías 1800 pelas. Pero collelo ao final. E ao final acabábalo collendo, era Era todo, típico. todo vinilo. Logo cando chegou Sí. o CD, hostia, xa era un precio Sí, prohibitivo daquelas. Sí, era o típico, pois un pillaba, joder, acórdome dunha que salira o de Suffocation, Benediction, Malevolence, saliran todos á vez, repartímolos entre cinco, tú pillas este, tú este, tú este, tú este. E logo me lo grabas. Vale, eu pillo este, despois gravábalos entre todos facendo piratilla. Aquilo viña por remesa. Pero polo menos escoitabas todo. Íamos ali a virar o disco novo, a ver, tú cual colles? E repartindo, cada un que colle un e o resto que grave na TDK. Comprabas unha de 90, un disco por cada cara. Comprabas o disco original e xa ibas á tienda de electrodomésticos a comprar unha TDK de 90. Sí. Entón, este tío, a verdad que era un tío que estaba moi involucrado no rollo, sempre colaborou moito, e este foi o que se poñía en contacto cas bandas, tiña máis contactos a nivel... Verdad, unha vez viñeran Puñen Stench, Macabre e Brutal Truth a Ourense, tocaban alí Natural tamén, estuveron alí, estuvera con Dani Lilker, que pa mí, claro, eu gustaba moito Nuclear Assault, tamén S.O.D. Me parece que foi a única gira así medianamente potente que veu a Ourense. Pungent Stench. Macabre, Pungent e Brutal Truth. Brutal Truth, efectivamente. Sí, movérase moita xente, porque era un dos primeiros, de feito a Brutal Truth non nos conocía, e quedeime flipado con eles. Quedeime flipado, creo que acababan de sacar o segundo disco daquelas. Sí, quitaron o... Creo que acababa de salir o segundo disco, me parece. E quedeime flipado. E Pungent, pois era unha das bandas que máis me gustaba a min por os colegas meus e tal. E, bueno, pois velos en directo, de repente, que por eso os trouxeron, porque sabían que a xente aquí máis ou menos era o que estaban escoitando. Logo conciertos, sí, chegouse a facer moito. Logo tamén, cando abriu unha sala aquí mítica, que por certo ahora cerra, o Rock Club, e aí xa foi cando empezamos a organizar mogollón de movidas, bueno, eu máis a título personal, despois a organización desfíxose porque cada un empezou a tirar pa un lado, e eu quero esto, eu quero lo outro, bueno, tensións, foise todo ao carallo. Eu seguín, creo que fun o único que seguín facendo cousas, ponendo pasta sempre do bolsillo e pringando. Lo que era en el año 94, 95, yo creo que podíamos estar muy, muy, muy orgullosos. Sí. Muy orgullosos de lo que teníamos aquí, porque yo me acuerdo de que más o menos yo escuchaba grupos de la escena española y había grupos buenos y gente que tocaba tal, pero grupos, ya te digo, como comentábamos antes, de como Absorbed o Unnatural, en España no había. O sea, había grupos buenos, pero que sonaban así en ese estilo no había. Y no sé, no había flipaos como gente que ves por ahí de Galicia, NS y no sé qué, como en plan de esto ya es el mundo al revés, hablo gallego, pero soy nazi porque los celtas, y es en plan de vete a tomar por el culo, tío. O sea, a mí no me cuentes milongas, que si viviste en Galicia aquí no hay nazi por ningún lado. Ni nazi ni celta. Bueno, celta en Pontevedra ou en Vigo. Aquí, Deportivo. Antes realmente era dificilísimo conseguir unha guitarra, dificilísimo ter un amplificador Marshall, xa non digo un Mesa Boogie, bueno, isto xa foi despois, os rollos así. Todo se facía por amor, realmente que estábamos. Eu ahora vexo todo máis superficial hoxe en día. Non falo da escena death metal de hoxe en día porque desconózcoa e penso realmente que pode seguir esa esencia, porque ten que ser así, porque senón non sería death metal. Porque desde que a cultura é subvencionada non é cultura, porque é unha merda. Porque a cultura sempre tuvo que ir independientemente do Estado, do sistema, de toda esa merda que os pudren aí a todos, sabes? Eu sempre vexo a música como que ten que ser gratis pa todo o mundo e punto, é así de claro. Pois hai que buscar formas alternativas de vivir, como os conciertos, como tal, bueno, como eran cando eran os xoglares estes da media e tal, pero bueno, o diñeiro dame asco. Pero, sin embargo, a xente non ten a ilusión que teña antes. Ti antes enviabas unha carta con 500 pesetas dentro, te che tardaba o carteiro 2 ou 3 semanas e que chegase a maqueta a casa, te chegaba, escoitabas, a poñes unha vez, outra vez máis, despois se querías seguir contactando coa xente, mandáballe unha carta, tiñas que esperar a que chegase. Era outro rollo totalmente distinto, moi moi nostálgico, es que eso non o volve a ver. O sea, xa mandas un email, pero é moi frío. La escena en aquel entonces era un poco underground, no había nada, no había distribuidoras importantes, no había revistas importantes, no había nada, era todo fanzines hechos en casa por gente como nosotros que les gustaba el rollo y ya está. Entonces entre nosotros un poco nos conectábamos, pero no había nada más que hacer que hacerlo así. De tú a tú, cintas, te paso esto, tú aquello. Yo creo que el tema de que fuera algo underground o algo difícil para todos, pues nos unía más, ¿sabes? Solo el hecho de que hubiera alguien que le gustara este tipo de rollo, era como ya te caía bien, ¿sabes? Era alguien bienvenido. E como nos dábamos a conocer entre uns e outros? Pois claro, pois tú mandabas a carta ou mandábanche a entrevista por carta, tú contestábala, e despois dentro do sobre pois metías. Infinidad flyers, de flyers de bandas. O sea, se a carta era de dous folios, a carta aquela pesaba casi medio kilo. E ao final da carta sempre lle poñías: devuélveme el sello. Porque claro, os sellos trucábamolos. Despois, unha vez retornados, metíamolos en auga e volvíamos a reutilizalos. É dicir, éramos, defraudábamos a Hacienda, pero vamos, <laughs> a la mindungui, porque... Claro, ahora todo va mucho más fácil, ahora va todo a través de emails. De aquella tenías que contar que trabajabas a través del correo ordinario. Y ya no era solamente el correo, era aparte después problemas de lo que te costaba enviar una carta. Estabas enviando cartas a todos los del mundo, incluídas flyers que daban peso a la carta y costaban más. Una carta a cualquier lado del mundo con flyers más no sé qué. Y otra cosa que era importante, la mayoría de los grupos te exigían a lo mejor pues, lo que le llamaban el cupón de respuesta internacional, el IRC, para que se lo enviases y te respondiesen. Empezabas a echar cuentas que por semana tenías que mandar 6, 7 cartas y un chaval de eso, 17, 18, 20 años, sin dinero ni trabajo, llegó un momento que lo empezabas a ver complicadísimo. O sea, una carta, pues en vez de poderla enviar esta semana, tienes que esperar a la semana siguiente para poderla enviar, a tener algo de dinero. A falta de medios, eu penso que agudiza o ingenio. Ou non ter as cousas, ou que che costa moito máis traballo. Joder, o correo, todo era tan elaborado que tú tiñas que por cojones estar moito máis involucrado no tema. Hoxe é todo moito máis fácil. Pla, pla, clic, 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 rollo enjuto mojamuto. Super sencillo, sabes? Non te tes que comer o coco para nada. Antes había que currarse o que te cagas. Pasa aí o tema de que tiña o seu rollo romántico, que che chegara o sobre con a carta manuscrita, creo que temos nunha caixa todo No, o material. Sí, sin duda te, home, co grupo Escribían de Cuba, me parece Sí, co grupo ou coa xente que te carteabas, pois había unha relación máis estreita que pois que, home, hoxe en día te chega un email, bueno, pois sí, te chegan moitos, non? Pero sin duda, bueno, era outro rollo, era máis personal, si cabe. No, pero sin duda é mellor así, moita máis proyección, é máis rápido, é máis, en fin, moita máis calidade. Te digo, antes lo bueno que tenía era el tema del contacto con las personas, ¿sabes? El estar ahí mandándote una carta, o incluso esperando, yo te mando esto, tú me mandas, no sé qué. Y entonces igual estabas una semana esperando que te llegara una cinta que querías escuchar de un grupo que no sé qué, no sé cuánto, tal, o te mandaba un concierto pirata de Suffocation grabado en no sé dónde. Y claro, eran cosas que no podías conseguir más que si te las pasaba alguien. Entonces, bueno, estaba bien el contacto, había más, como más amistad. Era mellor ou peor? Non o sei, era diferente. Eu creo que é inevitable o cambio. De todas formas, sigue habendo xente que conserva o de antes, paréceme cojonudo, eh. Sí, ademais, considero que deben convivir as dúas cousas. Pues internet bien, porque sí, decir que está mal, pues es que no, es ser muy ñu, pero realmente pues está mal, al final es una puta mierda Hombre, más te llega pa que mucha nos mierda controlen, pa también. que nos lleven la guita y pa encontrarte subnormales, porque al final era como en plan de yo antes un subnormal si no quería verle la cara, pues ya está, y ahora sin querer se la ves, con lo cual, pues en fin, porque hasta te llegan mails bombas y no sé qué, es en plan de que me dejes en paz, chaval. No, obviamente ten cousas moi boas, cal é o problema? Que demasiada información todo de golpe, quer dicir, digamos que neses anos a información que nos chegaba era máis escalonada, dábache tempo ter un pouco unha evolución, non? Entrabas no heavy, tal, eu escoitando non sei que, non sei cuántos, que chegabas tal. E agora a xente de repente pasa de escoitar un día Melendi, o día seguinte están con Disgorge. E son os máis brutales de death metal e todo lo saben e todo lo controlan e todo no sei que, isto es una puta mierda, Son máis true. Dentro sí, son os máis true de la vida. E aos 3 anos desaparecen da escena. Sabes? Entonces é unha cola, é moito flipao. O sea, o problema que trae internet é que todos os flipaos, todos teñen voz e todos teñen voto, e todos saben. Entonces, moitas veces falan sen tres perspectivas realmente do que é a realidade deste tipo de historias. Pensan que gravar un disco é moi fácil, ou pensan que tocar é moi fácil, que un bolo se monta porque sí, que esto aquí todos estamos ganando dinero, que tal, vale, es que fas as cousas por amor ao arte, obviamente, porque isto nunca vamos a ganar diñeiro, sabes? Pero tamén hai un punto entre facer as cousas por amor ao arte e outra cosa porque tamén por gilipollas. Entonces, claro, hai moita xente que non é capaz de comprender eso. Que pensa que gravar é gravar e tal, e que non costa nada nin comprar os instrumentos, nin fabricar un sonido, ou crear o teu propio sonido na banda, ou tratar de ensayar, non? Entonces esto, moita xente realmente non ten nin puta idea, pero sabe de todo. Internet dá una facilidad para conseguir cualquier cosa que hace que no valores nada. O sea, es muy raro valorar la música de un grupo porque sabes que mañana puedes conseguir otro que suene como tú quieras o hay millones y millones de grupos. Ahora, antes para conocer un grupo era dificilísimo. Ahora es muy, muy fácil. Antes eu creo que a xente se movía máis porque te tiñas que mover. É dicir, pa conseguir cualquier cousa, económicamente non estabas capacitado pa conseguilo. Entonces, un pouco era entre todos, eso, había o pasarse as típicas maquetas, pasarse os típicos discos. Hoxe en día creo que a xente máis cómoda en ese sentido. Vese logo tamén reflexado a nivel concertos, moita menos xente hoxe. Logo é un pouco contradicente, porque sí que hai, creo que hai máis bandas hoxe que antes, realmente, polo menos aquí na cidade. Pero antes era máis bonito de currarte o tema, mandar unha carta, recortar un flyers ou 1000 flyers na casa cun cúter, que fixemos a topecentos. <laughs> E facer os dibuxos a mao, adornalo cas calaveras a mao, co, de recortar, co rotring, pegar, non sei fotocopia, que, recortas, pegamento de barra, pegas e despois polle unha carta postdata, devuélveme os sellos. Sí. Esa frase mítica. É mítico pa todo pa reutilizar os a que sellos, recibías e tú poñías poñías postdata, devuélveme os sellos, e que mandabas tú, postdata, devuélveme os sellos. Era máis, non sei, Claro, máis romántico, era moito máis dificultoso. Ahora con internet non hai ese tipo de E de feito as cousas que podes ter na casa, as maquetas que conseguiches desa forma, son as que máis che gusta ter, e as que Sí, máis son as máis míticas. Son as máis míticas. Sí, perdeuse un pouco o afán, o coleccionismo que temos de, sabes? Ahora toda a xente son coleccións de discos en nun disco duro. Ahora, pues sí, se moverá más, pues sí, la peña va con sus pintas de death metal y de black metal por la calle de puta madre y ya es todo Dios normal y no nadie es raro, ni nada de eso. Y te dejan entrar en un pub de moda con pintas de death metal porque ya todo el mundo sabe lo que hay. Pero no creo que haya aportado nada ni a las ideas ni al feeling. Igual soy yo que ya me pudrí y me rayé. Creo que ahora, non sei, vexo menos ilusión, non, a xente. Bueno, de feito que non é que vexa menos ilusión, é menos ilusión incluso para a xente que ten unha banda, non? O sea, é moi desilusionante chegar a un concerto e que a afluencia de público sean 30 personas ou 20 personas. Para min é decepcionante. Eso era todo máis sentimiento. Pois non me fixaba en como tocaba tal ou cual tío, a min gustábame pista. E acabouse o rollo. A xente iba aos conciertos, gustáralle o que lle gustara. Sí, ahora igual es otro tipo de peña por el rollo que hablábamos de internet, pero bueno, yo gente, no sé, antes lo que había era más mezcolanza, en un bolo de green había punkis, peña del black metal, del thrash, y tú ibas, igual, pues este grupo de hardcore más americano, más neoyorquino, como se llamaba de aquella, pues no me mola tanto, pero bueno, voy igual, porque yo qué sé, dan cera y tal, y vas, porque había cuatro mierdas. Ahora la peña, como ya es élite, pues ya si no tal, ya no, si no eres un como molo de la determinada movida, pues ya no tal. Pero bueno, me quedo con, xa che digo, con conciertos, conciertos onde mirabas moita xente, e sobre todo coa ilusión que viña moita xente, no? E que te escoitaba e que te valoraba. O sea, e cando ti o único que difundías realmente eran aquelas casetes que gravábamos en plan pirata na nosa casa coa doble pletina e metías unha carta e empezabas a rular por todo o mundo, Malasia, Estados Unidos e todo por aí, e gastábaste unha pasta en selos e todo iso, pero bueno, ao final si chegaba a xente porque ao final os reconocimientos apareceron anos e anos en revistas, en fanzines, en todo iso, donde se miraba que sí, que chegaba e que lle gustaba a xente, ¿no? Que conozco un montón de gente que se quedó enamorado de esa época, de principios de los 90, del death metal, del rollo old school y tal. Y a mí me gusta, y escucho esas bandas, antes escuchaba todas las bandas que salían, y ahora me quedo con 10 o así, que son las que me decían algo. Morbid Angel, Death, Entombed y unas cuantas más que de verdad significaban algo. De aquellas significaban mucho y ahora con el paso del tiempo se hace como una quema y van desapareciendo lo que era menos... De aquella te papabas todo, tenías una cinta de 90, una banda por cada cara, fum, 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 eras una esponja. Éramos esponjas del death metal de aquella. Y nos papábamos todo lo que había. O sea, para encontrar las distribuidoras que había de aquellas, Anaconda, Upground, Ironía y no sé cuáles, yo creo que conocía esas tres. Y Repulse. Y Repulse, sí, pero yo Repulse, yo no, ahí no compraba. Y nada, y entonces pues eso, fanzine de hoja fotocopiada, con 10.000 reseñas y mándame una carta y ponme una alternativa por si no tengo esa maqueta y te mando otra, porque claro, las cosas iban así. Mandabas el dinero, tus 900 pesetas de ahorrarte de no beber y no drogarte, pa comprar música, y después te mandaban las TDKs grabadas y toda esa movida que tenía su encanto. Como la crisis es mundial, eso hace que esas bandas que antes nos parecía imposible ver, vengan aquí, como ha pasado hace poco Obituary, Vader. Esas bandas es maravilloso que vengan aquí ahora y que las puedas ver. Si en los 90 dices, hostia, tocan Obituary ahí, te da un ataque, te mueres allí mismo. Claro, pero ahora es lo bueno que tienes. El death metal que me quedo es el de aquella época. A veces escucho bandas nuevas y sí me gustan, pero no las sigo. No las sigo y escucho otras cosas. Era más difícil y era como que investigabas más, ¿no? Claro. Ahora es como todo mucho más fácil, entre comillas, quiero decir, acceso a información es más fácil, es más inmediato. Yo qué sé, ¿qué es mejor o peor? Pues no sé. Es una evolución de todo. A información é mellor hoxe, ahora, lóxicamente, claro. non? É dicir, o material é moitísimo mellor, o material que, claro, que o que podes acceder para a nivel informativo, a nivel, pois, á hora de mercar un instrumento, non? Ou unhas clases. Recordo con moito cariño, sobre todo despois de vivir a época dos 2000, do siglo XXI, de hipocresía da música e do vacío absoluto e da busca da fama gratuita, pois recordo o rollo ese do amor entre todos, eso de todos querernos, todos axudarnos, sempre sumar, nunca intentar quitarlle o outro para ser máis ti, entre todos os grupos e a nivel de nacional, sabes? Non digo esto que igual non houbera un tío así entre todos, pero contaos, o sea, un ou dous entre 20 ou 30 grupos, sempre foi maravilloso, o sea, recordo con unha época de aprendizaje de maravillosa. La verdad que, hombre, todo tiene su encanto. Es un poquillo la nostalgia de, al cabo de tantos años de estar sin pensar en esos años y tal. Y de pronto te acuerdas que eso, eras un chavalín y empezabas a hacer música. Pero lo chavalín lo dice por él, ¿eh? El chavalín lo dice por él. O maravilloso é que nos aportemos e o novo ao vello, o vello ao novo. Lo que es arriba es abajo, como dicían. Language.